a sesión ordinaria do Pleno de 22/12/2017. Bueno, antes de empezar o Pleno, quería desexarvos a todos bo Nadal, boas festas. Bueno, a todos son os compañeiros e compañeiras da corporación, aos funcionarios que nos acompañan, a prensa e tamén ao público en xeral, non? Por si ao longo do Pleno, que espero que non, por si ao longo do Pleno, que espero que non, pois se perdera en algún momento o espírito navideño, xa quero facérvolo antes, para que non haxa ningún problema, e despois nos vemos todos no viño dos funcionarios no Concello. Ben, entón pasamos ao punto primeiro da orde do día. Ratificación da súa inclusión por urxencia. A aprobación se procede á instancia dos grupos do BNG, PSDG e Marea da proposta de moción da Plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia para a retirada do anteproxecto de modificación da Lei Galega de Saúde do ano 2008. Como non hai ditamen, hai algún inconvinte para que se trate o tema, non? Por lo tanto, como facemos? A quen lle damos a palabra en primeiro lugar? A Marea en primeiro lugar, porque si, non sei. Estamos no punto da orde do día, como somos tres grupos, o mayoritario. Ben, pois entón ten a palabra Carmen Fouces, por indicación do señor secretario. Bueno, bo día, moitas grazas. Ben, está claro que a Sanidade Pública de Galiza está en estado de auténtica emerxencia. Durante estes últimos 7 anos, o Partido Popular veu impulsando todo tipo de medidas que afondan no desmantelamento, na reducción de orzamentos, na reducción de camas, na reducción de profesionais, 2.000 profesionais menos desde o 2009, 700 camas menos, pagamentos, repagamentos e demais, non? O anteproxecto, o proxecto xa neste momento de Lei de Saúde que ven a sustituir a Lei de Saúde de Galiza do 2008 é un retroceso tanto no fondo como nas formas. Na forma, por facelo con nocturnidade e alevosía, e sen negociar, sin socializar con ninguén e metendo no Parlamento en medio dunha ponte que parece como que hai certo medo a debatelo abertamente. En canto ao fondo, non se trata dunha modificación menor, nin de mera terminoloxía, sino que supón unha modificación de moito calado e é como unha bomba de reloxería na liña de flotación da sanidade pública. Primeiramente, no 2013, o Partido Popular aproba únicamente cos seus votos favoráveis a Lei de Garantía de Prestacións Sanitarias, que establece uns tempos de espera para cirurxía e para probas diagnósticas que son imposibles de cumprir por a sanidade pública sin un plan de choque que así o garanta. A consecuencia é un drenaxe dos doentes para cumprir unha lei que exclusivamente o Partido Popular aprobou e trasladalos á sanidade privada, porque de outra xeito non se podería cumprir esa norma. Ademais, esta lei que ven este novo proxecto que presentaron no Parlamento suprime 4 das actuais áreas sanitarias e, ademais, creemos que é moi lesiva para o que é a atención primaria en si mesma. Todos os pasos dados a toda agora, dende o 2009 polo Partido Popular, van na dirección de atención primaria secundarizala, disminuir os recursos destinados a ela, tanto os materiais como os humanos. A perda de decisión e a eliminación da xerencia de atención primaria nos indica claramente que é o que ten na cabeza o Partido Popular respecto da sanidade, da atención primaria na sanidade pública. Son 2.000 millóns de euros menos acumulados desde o 2009, deterioro das infraestructuras dos centros de saúde, a non realización dos centros de saúde prometidos, masificación das consultas, non sustitución de xubilacións. Hai un montón de
agravios que en este momento a atención primaria. Además, todos os especialistas, tendo en conta a estructura demográfica do país, apuntan a que a vía de entrada masiva debería ser a atención primaria, non as urxencias, porque eso supón un colapso da sanidade, e a atención primaria necesita, debido á cronificación e ao tempo a esperanza de vida da poboación, necesita dunha atención primaria moitísimo máis forte e moito mellor dotada da que en este momento está e da que estará no caso de ter aprobada esta nova lei. Os grandes hospitais serán os que absorberán a maior parte dos recursos sanitarios, en sí mesmos xa están colapsados, pero, ademais, estarán subxugados tamén os hospitais comarcais e a atención primaria. Eso vai levar consigo creemos que un colapso maior. Se acentúa a libre designación dos profesionais, é unha cuestión tamén bastante discutible. Todos sabemos que unha das grandes pezas claves da sanidade pública é a alta capacitación dos profesionais sanitarios e, esa alta capacitación ven a través da obxectividade na designación e na adquisición das determinadas prazas de desempeño. Si esta libre designación dos profesionais abre a porta, pois, seguramente a cuestións ás veces moi discutibles. A formación e a investigación farase con fondos públicos, con recursos, con persoal, con doentes da sanidade pública, pero cando chega o momento dos resultados, das patentes e demais, sería a empresa privada e a empresa farmacéutica e tecnolóxica a que desenvolvería todo o proceso. Esta modificación vai na dirección contraria a dun modelo sanitario de calidade, cercano á poboación, comunitario, participativo e, sobre todo, orientado á prevención. É a continuación da folla de ruta do Partido Popular de desmantelar a sanidade pública galega, de concentrar recursos para facilitar o negocio a empresas privadas sanitarias, as que lles está a entregar a parte máis suculenta da nosa sanidade e da nosa sociedade, diría eu. Nada máis, ata aquí. Moitas grazas, señora Fouces. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bos días e me uno a esa felicitación navideña que vostede plantexou. O texto da moción explica bastante ben, de forma moi didáctica, os graves inconvenientes que esta modificación proposta vai a ter sobre a sanidade pública. Pero nós queríamos engadir tamén algunhas reflexións. E a primeira é que isto non nos colle de sorpresa, porque o goberno do Partido Popular ven caracterizándose aquí e no resto do Estado por unha consideración puramente mercantilista da sanidade pública, privatizando e deixando en mans das grandes corporacións todo aquilo que poida ser rentable. Unha rentabilidade que sempre ven dada a costa de reducir ou empeorar o servicio, a costa da calidade da asistencia e utilizando para elo, en moitos casos, a excusa da crise. E nós aquí en Pontevedra temos certa experiencia con respecto a esas pretensións do Partido Popular, non só en canto aos recortes, dos que se podería falar durante moito tempo, porque nós tamén tivemos que padecer aquí a pretensión do Partido Popular de privatizar o hospital mediante a proposta de construir un novo en Montecarrasco. Solo a pelexia dos cidadáns e de algúns partidos políticos evitou esa desfeita. O que non se pode evitar é que o hospital, que estaba previsto que funcionara no 2014, aínda estea sin comenzar e non parece que se estean tampouco a dar moita presa por leválo adiante. E agora desembarcan sobre a lei da saúde para facer das súas, é dicir, para estropear as cousas. Aterrizan cunha serie de propostas que o que buscan é erosionar a sanidade pública, facela máis ineficaz e ter excusas para seguir privatizando. Esa é a estrategia. Se toma un servicio que funciona ben, se lle restan medios humanos e materiais, se consigue que funcione peor e logo, xustificándose en eso, se privatiza. Normalmente a unha empresa amiga que dará o servicio de forma aínda peor e aínda por riba máis caro. E esta modificación non estaba incluída no programa do Partido Popular. Nin a anunciou o señor Núñez Feijóo no seu discurso de investidura. Xurdiu a posteriori porque seguro que si está no interés de algunhas empresas privadas que lle van marcando a folla de ruta ao goberno do Partido Popular. E é unha modificación atrapallada, porque está feita dende o rodillo da maioría absoluta, pero, por exemplo, non consta do informe do Consello Galego de Saúde,
tampouco consta do informe do Foro de Participación Institucional da Sanidade e tampouco consta o informe da Comisión de Personal, pese que é un órgano colexiado de coordinación que ten que emitir informe naqueles asuntos que afecten ao personal, como é neste caso. Son exemplos, pero se poderían dar máis. En todo caso, reflexan a vontade do Partido Popular, do Goberno do Partido Popular, de levar adiante esta modificación sen testigos molestos. Este anteproxecto está pensado, como dixen, para erosionar a sanidade pública. Exemplo, se o especialista vai un día a semana a operar a un hospital pequeno e necesita facer un seguimento do paciente, pode decidir, por comodidade, que o que se desplace sexa o paciente, e xa postos que o faga para a propia cirurxía. Deste xeito, co tempo, os centros máis pequenos acabarán funcionando como un ambulatorio grande. E as áreas que desaparecen van a sair perdendo. Nós entendemos que non se pode ter un servicio de trasplantes en cada hospital, non? Pero sí que hai servicios que se deberían ter, non? Un cardiólogo, por exemplo, ou un servicio de psiquiatría, e que con esta modificación esa posibilidade queda totalmente excluída. A realidade é que a modificación faise á carta da sanidade privada. E as empresas privadas non ganan cartos coa oncoloxía, porque é moi cara, nin cos trasplantes, porque tamén son moi caros. Esos que os faga a sanidade pública. O que eles buscan é erosionar a sanidade pública naquelas cuestións onde poden sacar tallada económica. Por exemplo, a traumatoloxía ou a cardioloxía. Por que? Bueno, porque se nós reducimos personal e medios nas cuestións teóricamente máis sinxelas, obligamos os pacientes a ir aos hospitais centrais, se propoñer un exemplo, facemos desplazar a alguén 2 horas para un esguince de tobillo, acabará indo ao privado, que é o que quere o Goberno do Partido Popular. Remato. Di o Partido Popular tamén, moi habitualmente, con respecto a este anteproxecto, que van blindar, grazas a esta lei, os hospitais comarcais. E é curioso este plantexamento, porque o 23 de maio de 2017, non hai, por tanto, moito tempo, debatíase unha ILP sobre o Hospital de Montecelo. E o portavoz representante do Partido Popular naquela ocasión decía textualmente: para nós non é o marco legal o lugar para definir xeográficamente a localización de infraestructuras e moito menos dos servicios sanitarios. Naquel momento, 23 de maio de 2017, a lei non era un instrumento legal para blindar ou para protexer os hospitais. Agora sí. Dende maio de 2017 non tardaron moito en contradicirse. Por certo, o portavoz parlamentario naquel momento chamábase Jacobo Moreira. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Rei Núñez, ten a palabra. Perdón, grazas, bo día, felices festas, etcétera, etcétera. O enfoque deste tuneo da Lei Galega de Saúde é a proba de que o Partido Popular é o cabalo de Troia das grandes corporacións e grupos para facerse cun cacho cada vez máis grande do pastel da nosa sanidade. Este proceso de reforma da lei acendeu todas as alarmas no sector que viu como o Partido Popular ennortaba unha nova vaga de recortes e unha maior precarización do sistema público de saúde. En primeiro lugar, esta proposta de reforma limita a participación social. Coa modificación do artigo 23 dificultase o acceso á documentación existente comprometendo calquera capacidade de control. O artigo 24 introduce modificacións que fan inviable o traballo de órganos como o Consello de Saúde de Galicia ou os Consellos de Saúde de área. Queda, pois, vía libre para a execución do Plan de Saúde, de contratos de servizos sanitarios, de concertos, de programas de subvencións, de proxectos de orzamentos e de prestación e carteira de servizos a gusto do poder e dos que controlan o poder. En segundo lugar, reduce as áreas sanitarias e consolida a exclusión da atención primaria. Deste xeito, preténdense eliminar as áreas sanitarias da Mariña, Monforte, o Barco e o Salnés, deixando as 7 demarcacións coincidentes coas cidades máis importantes de Galicia. Paralelamente, coa modificación do artigo 69, créase un novo ámbito territorial, que son os distritos sanitarios,
que son divisións territoriais das áreas sanitarias e constitúen o marco de referencia de coordinación dos dispositivos de atención primaria, hospitalaria e sociosanitaria. Con isto, óbviase a recuperación das estruturas directivas da atención primaria, unha demanda unánime do persoal. Tampouco non se di nada da estrutura dos órganos directivos das áreas nin dos distritos e conságrase, en suma, a necesidade de atender unha media de entre 40 e 50 pacientes ao día, repercutindo eso na calidade do servizo e obrigando a derivar de xeito innecesario moitos pacientes ao hospital, colapsando as urxencias e incrementando as listas de espera. Para acudir á consulta chega a superar na actualidade a semana, algo inadmisible no primeiro nivel asistencial. En terceiro lugar, consolida o modelo privatizador de coñecemento posto en marcha coa creación da Axencia Galega para a Xestión de Coñecemento en Saúde. Ademais, introduce unha referencia ás prioridades marcadas polos plans de investigación vixentes en cada momento, sen aclarar que plans e que papel xogan neles a sanidade pública e a industria privada. Por todo iso, Marea Pontevedra pide o apoio para esta proposición na que recollemos os termos dunha proposta da plataforma SOS Sanidade Pública na que nós participamos e instamos a Xunta de Galicia, en primeiro lugar, a retirar o anteproxecto de reforma da Lei Galega de Saúde que perpetúa as estruturas de xestión integrada. En segundo lugar, a restituir as xerencias de atención primaria dotándoas de medios e recursos para reforzar a súa capacidade de resolución. E, en terceiro lugar, a consensuar con todas as forzas políticas, sindicais e sociais a reforma e a actualización da Lei Galega de Saúde do ano 2008. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rei Núñez. Señor Jacobo Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi bons días. Desde o Grupo Popular tamén nos sumamos ás felicitacións de Nadal. E indo á moción proposta por BNG, Marea, PSOE, curiosamente, os tres partidos que aprobaron os orzamentos continúan en comandita. Está claro que hai dous partidos que están sendo a muleta do BNG para gobernar. En este caso, plantean unha cuestión en relación coa sanidade con unha serie de falacias, de mentiras que creo que o tempo xa estivo desmontando e foron caendo polo seu propio peso, porque do único que se trata con esta proposta de reforma da Lei de Saúde é ter unha sanidade pública mellor e que, baixo un principio, que todos os pacientes, vivan donde vivan en Galicia, teñan dereito aos mesmos servicios. Se falaba no seu momento de que había 2.000 alegacións ou 1.500 alegacións, nunca se puxeron de acordo en cantas alegacións. Realmente, alegacións que se formularon no articulado eran 34. O resto, como o resto de partidos coñecen, pero non din, pois son alegacións xenéricas, pero con concrecións son únicamente 34. E do único que se trata, cando se fala das áreas sanitarias, é de adecuar a realidade que xa está funcionando, a realidade de todos os días da organización sanitaria, pois adecuar o texto legal a esa realidade, cousa que hoxe en día non está ocorrendo. Dende o ano 2012 se está cunha organización dunha estrutura de organización integral de áreas. Eso é o que se ven facendo desde o ano 2010 e o que compre é que o que se está facendo se plasme nunha lei. Pero escoitamos moitísimas falacias. Eu recordo cando o Partido Socialista dicía que o Sergas pagaba 30 euros a cada médico por dar altas fraudulentas e por baixar a lista de espera. Isto se dicía polo Partido Socialista. Tamén se dicía que se gañaba Feijóo ían cobrar os pacientes nas urxencias, nas consultas de especialista e nos ingresos hospitalarios. Os veciños de Pontevedra saben que todo isto era mentira e o están comprobando porque a ninguén se lle cobra por ir ao médico ni a ninguén se lle cobra por ir ao hospital. Por lo tanto, señores do Partido Socialista, creo que deberían abandonar esa senda de mentiras, de falacias, porque ao final creo que perden toda a credibilidade a pouca que lles queda, porque os veciños comproban que todo eso eran pura e simplemente mentiras sobre o sistema sanitario do que temos que estar todos moi orgullosos. Nós, polo menos, o estamos. E o que pretendemos, en gran parte, con esta reforma desta lei é que, por exemplo, que moitos especialistas que están en hospitais podan ir a hospitais comarcais e que non teñan que ser os pacientes os que desde as comarcas se teñan que desplazar ás cabeceiras onde hai hospitais xerais. Creo que non deberíamos estar en contra disso. Iso redunda en que todos os galegos vivan onde vivan, teñan dereito aos mesmos servicios sanitarios.
Se fala tamén de oscurantismo, que se sacou con oscurantismo esta proposta. Isto estaba no portal de transparencia. Falan de que se sacou no mes de agosto. Mira, no mes de agosto hai vacacións, efectivamente, tamén hai en xullo, tamén hai en setembro, tamén hai vacacións de Nadal, tamén hai en Semana Santa. Non sei se pretenden que o portal de transparencia da Xunta de Galicia pecha a metade do ano e abra outra metade. Iso creo que non debería ser o mellor. A transparencia ten que abrir todo o ano. O que pasou aquí é que, cando se aprobou esta lei do ano 2008, xa o Partido Popular formulou unha emenda á totalidade na que propoñía un cambio que agora propón. Esta lei do ano 2008 estuvo funcionando prácticamente durante 10 anos e creo que agora o Partido Popular plantexa unha reforma dunha serie de artigos que non son maioritarios para, insisto, como dixen antes, adecuar a lei á realidade que se está utilizando no día a día no sector sanitario de Galicia. Por outra banda, se fala de... Supoño que cando falan de privatización falan da creación da Axencia Pública do Coñecemento. A ACIS. Esta vai ser unha axencia pública, igual que, por exemplo, a Axencia Tributaria de Facenda. Na lei que crearon o bipartito, o BNG e o Partido Socialista, no ano 2008, se regulaba a creación do Instituto Galego de Investigación Sanitaria. E daquela en ningún caso se dicía se era público ou privado. Hoxe podemos dicir que a Axencia Pública do Coñecemento vai ser unha axencia pública, como o seu propio nome indica. Esta reforma o que trata é de situar as persoas no centro do sistema, diante de outros intereses e servicios profesionais, políticos ou sindicais. E se blinda, efectivamente, a asistencia dos hospitais comarcais. E tamén se fala de outros beneficios, como son a modificación do Consello Asesor de Pacientes, pero por unha simple vontade de facilitar e facer operativa a súa utilización, non en minguar a representatividade da cidadanía nese órgano consultor de participación. E a atención primaria se coordina de forma directa coa hospitalaria, sexa a nivel comarcal ou sexa a nivel de área. Por lo tanto, non se vai eliminar a atención primaria, vai seguir funcionando, que se trata de buscar unha mellor coordinación coa atención hospitalaria. E o certo que moito falan os partidos políticos ahora aquí, pero o certo que cando estuvo a exposición pública non consta que ningún partido político formulara alegacións. Ningún partido político presentou ningunha alegación. O cual, ao final, parece que os que estaban de vacacións eran os partidos políticos que agora se acordan deste anteproxecto. Este anteproxecto sí que pudemos constatar que cumple coas garantías de transparencia e participación. Se estableceu un período de información pública, se ampliou este período de información pública no mes de setembro e, polo tanto, tampouco é certo que vostedes están alegando aquí neste pleno. No tema da organización territorial, creemos que é un instrumento estratégico para a planificación da xestión e do que se trata é precisamente de reforzar as estruturas e o sistema que se implantou no ano 2010, como acabo de dicir. E se realiza a sustitución dunha estrutura de integración que era a SEOXIS pola actual área sanitaria, que, por certo, é o modelo utilizado na meirande parte de comunidades autónomas de España. E se crean tamén 14 distritos hospitalarios que en ningún momento a lei de 2008 se considerou que debían ter unha consideración similar aos outros hospitais, os hospitais comarcais. Nesta lei sí que o van ter. E non ten nada que ver eso con determinar, que era o que eu me referí no seu momento no debate do Parlamento que aquí se mencionou en relación coa iniciativa legislativa popular sobre o Hospital de Montecelo, naquele momento se falaba de ubicacións concretas. Eu o que dixen, e o reitero, e o manteño e o ratifico, é que unha lei non debe decidir a ubicación concreta dun inmoble. Esta lei non decide eso. Esta lei o que di que onde hai xa infraestructuras comarcais hai que reforzalas, integralas e coordinalas. Con o cual, creo que lle informaron mal o portavoz do Partido Socialista. Por tanto, por todo isto, nós non imos apoiar esta proposta porque entendemos que estes cambios, en realidade, son para modificar unha parte moi pequena da lei. Realmente son moi poucos artigos os que se van a retocar. Se introducen 3 artículos novos e, en gran parte, é para adecuar a lei á realidade que está funcionando e, por outra banda, a facilitar a coordinación e a garantir que todos os veciños de Galicia, vivan onde vivan, teñen dereito aos mesmos servizos sanitarios. Por último, unha cifra, dos 137 artigos que ten
a Lei de Saúde do ano 2008 se van cambiar ou se van intentar cambiar 15 artigos. De 137, 15 artigos son os que se van a tocar e se van a incorporar 3 novos artigos dentro da creación dunha comisión interdepartamental con educación. Por lo tanto, pola miña banda nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Algúnha outra intervención? Non hai máis intervencións. Sométese o asunto á votación. Votos en contra da moción. 7. 6. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. 15, 17. No. Sí. E tú é que non me enterei de que votaste. A favor. 18, entonces, non? 18. Quen falta? Vale. 17. Pasamos ao punto seguinte. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o 40 aniversario da Constitución. Señor secretario, ten a palabra para ler o dictamen da Comisión Informativa correspondente. Bos días. A Comisión de Réxime Interior, Participación Persoal e Xustiza do 12 deste mes ditaminou o presente asunto favorablemente cos as abstencións dos señores concelleiros dos grupos do BNG e Marea Pontevedra e a favor dos restantes. Moitas grazas, señor secretario. Señor Moreira Ferro, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, pois como é sabido, o próximo ano se cumprirán 40 anos dende aquel 6 de decembro do ano 1978 en que o pobo español, cun 88% dos votos nun referéndum legal e participativo, deu o seu respaldo, homenaxe e recoñecemento ao proxecto de Constitución aprobado polas Cortes Xerais. E daquela, con exemplar responsabilidade e con sentido construtivo, os españois nos dotamos dunha norma constitucional que proclama no seu artigo 1 o principio fundamental do noso sistema de convivencia política ao afirmar que España constitúese nun Estado social e democrático de dereito que propugna como valores superiores ao seu ordenamento xurídico a liberdade, a xustiza, a igualdade e o pluralismo político. E o amplo consenso entre as forzas políticas da época, que é verdade que eran moi dispares naquel momento, pero son a mellor proba da enorme xenerosidade que naquel momento tiveron todos en aras de lograr o acordo, defender o ben común e superar os enfrontamentos do pasado, remando todos na mesma dirección, co fin de converter a España nunha democracia moderna, recoñecendo ademais o dereito de autonomía das nacionalidades e rexións que a integran e a solidaridade entre elas, tal e como proclama no seu artigo 2. En Pontevedra, con motivo do 10º aniversario da Constitución, no ano 88, o Goberno local daquela aprobaba o proxecto do monumento á Constitución que se levantaría no barrio de Campolongo. Esta inauguración daquela se fixo coincidir co 6 de decembro e dende aquela pois o parque pasou a denominarse, como é coñecido, o Parque da Constitución. E a verdade é que os símbolos son importantes e o que vemos é que temos un monumento á Constitución abandonado, tanto na súa limpeza como no seu mantemento, nos continuos actos de homenaxe á Constitución española. Por lo tanto, nós o que imos pedir hoxe aquí, e agardamos que saia este acordo aprobado, é que o Goberno de Pontevedra dé as instruccións oportunas, en primeiro lugar, para que se adecente e se limpe este monumento á Constitución. En segundo lugar, instar a Xunta de Goberno para que promova e apoie tanto as actividades propias para tal fin que realicen as Cortes Xerais, as institucións, organizacións, universidades e centros educativos, así como as asociacións que representen a sociedade civil en xeral. Creo que Pontevedra debería unirse a estes actos de homenaxe que se programarán ao longo do ano 2018. E, por último, pois que o Concello de Pontevedra, o Pleno de Pontevedra, manifeste a súa adhesión aos actos conmemorativos que están a promover e coordinando coas Cortes Xerais para a celebración do 6 de decembro do 2018, este 40º aniversario da Constitución española do ano 1978. Creo que é importante neste momento, señor Fernández Lores, que Pontevedra peche filas no apoio a este texto constitucional.
e con ele a todo o que isto conleva, os dereitos e garantías que nos recoñece esta Constitución, entre as que está que hoxe vostede poda ser alcalde de Pontevedra, que Galicia sexa unha comunidade autónoma con competencias propias recoñecidas pola Constitución e polo Estatuto de Autonomía de Galicia. E creo que non pode volver a ocurrir, señor Fernández Lores, episodios como desprecios que se produciron neste ano a institucións tan importantes para garantir o cumprimento e o respeto desta Constitución como son, por exemplo, a Guardia Civil ou a Policía Nacional ou o mesmo respecto á Constitución española. Ata en 3 ocasións vostede lle faltou respecto a todas estas institucións. Quero recordar que o día do patrón da Policía Nacional nin vostede nin ningún membro do equipo de goberno fixo presencia no acto institucional dos Ángeles Custodios, que era o día do patrón da Policía Nacional. O día do Pilar, o día 12, a Guardia Civil celebrou o día da súa patrona e tampouco nin vostede nin ningún membro do goberno fixo presencia representando institucionalmente o goberno de Pontevedra neste acto. E, por último, xa o máis chamativo é que mesmo o día no que se celebrou o aniversario da Constitución nun acto oficial na subdelegación do goberno, a poucos metros aquí, pois tampouco nin o alcalde de Pontevedra nin ningún membro do goberno de Pontevedra fixo presencia representando institucionalmente os veciños e veciñas de Pontevedra nun acto que nos consideramos tan importante, e por iso presentamos esta moción. É dicir, que vostede ata en 3 ocasións negou a Constitución española ou o respeto á Constitución española. E, sen embargo, ese día non había ninguén aquí, pero sí que había 2 persoas do seu goberno que non fixeron acto de presencia nos actos oficiais de respeto á Constitución, pero sí estaban no País Vasco nunha reunión sentados, man a man, cunha persona condenada por pertenencia á organización terrorista. Creo que sería vos, señor Fernández Lores, e desde aquí aproveito para solicitarlo, que vostede corrixira esa actuación, rectificara esa actuación, pedira disculpas a todos os veciños de Pontevedra, e, en segundo lugar, que tamén aclarara, porque creo que é bo que o aclare, porque temos todos a dúbida de se esta viaxe de 2 concelleiros se pagaron con fondos públicos aos veciños de Pontevedra. Creo que é sinxelo desmentilo, enseñando as facturas sería suficiente de abondo para evitar calquera dúbida, pero en todo caso queremos que esta cuestión, señor Fernández Lores, se aclare. Por lo tanto, pola nosa banda, nada máis e moitísimas gracias. Gracias, señor Moreira. Señora Rey Martínez, tiene la palabra. Yo también me sumo a las felicitaciones navideñas y ya de paso las hago extensibles al partido que ayer ganó las elecciones en Cataluña y que nosotros más que el mío. Y hablando de esta... Gracias. Y hablando... Hombre, hay que tener un poco de elegancia. Y hablando de esta moción, a mí me parece especialmente triste que se tenga que pedir al grupo de gobierno, mediante una moción que limpia decente el monumento a la Constitución, pues hombre, ya lo dice todo. Pero que además se tenga que solicitar, mediante moción, que se promuevan actividades o que nos adhiramos a los actos conmemorativos, es que, señores del Gobierno, parecen olvidar en demasiadas ocasiones que aquí ustedes gobiernan para todas y para todos, para los que les votaron y para los que no, para los que lo apoyan y para los que no lo hacemos. Pero, en definitiva, gobiernan bajo el amparo de la Constitución española, cobran bajo el amparo de la Constitución española y sus cargos están garantizados en la Constitución española. En este tema hay que ser muy claros, extremadamente claros, que supongo que es la idea final del Partido Popular, que nos posicionemos todos. La Constitución hoy es la norma fundamental y mientras sea así todos tenemos que respetarla y cuanto más los que no solo tenemos obligación de respetarla, sino también de hacerla respetar. Y si no, siempre quedará Bruselas. Muchas gracias, señora Rey Martínez. Señora Moreira Martínez, tiene a palabra. Moitas grazas, bo día. No primeiro punto estamos completamente de acordo con que se limpia decente este monumento á Constitución, un símbolo da democracia. Mais nos gustaría que cando Marea Pontevedra presente iniciativas para eliminar os vestixios do franquismo aínda presentes na nosa cidade, vostedes as apoien. Concordamos que se celebre unha homenaxe aos 40 anos da Constitución, que representa a chegada da democracia a este país despois de anos de franquismo.
pero non podemos apoiar estes actos que están promovendo dende o Goberno central porque non son inclusivos. Por unha banda, non están representando todo o arco parlamentario e, por outra banda, non se ten en conta a paridade de xénero que calquera órgano institucional debe ter. Por todo isto, María Pontevedra se vai abster. Moitas gracias. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Empezo polo final. Evidentemente, falar de viaxe deste tipo é, vamos, un despropósito, porque sabe perfectamente os do Partido Popular que non se gastou ni un euro nin este viaxe, ni ningún deste tipo que se fixo nunca. E se non teñen a resolución da alcaldía, os pagos tenos todos a disposición. Sabe perfectamente, antes e despois, o que pasa que quere liar un pouquiño con esa historia para sacalo outra vez. Mire, nos xuramos a Constitución, ben prometemos, que cando tomamos posesión e movémonos dentro do marco da Constitución. Correcto. Ahora ben, o que ustedes están intentando facer, que temos que aplaudir todos cas orellas. Como era? Honrar e non sei cantas cousas. Pois vai ser que non. Mire, eu, cando se quería entrar de funcionario no ano 77, ou 76, ou 78, había que prometer as leyes fundamentales do movimento ou leyes fundamentales que sustituían no futuro. E a Constitución sustituía as leyes fundamentales do movimento e herdou bastantes cousas dos principios fundamentales do movimento. E nós votamos en contra. Votamos en contra da Constitución. Por certo, como parte de AP daquela. Vale. E nunca estivemos de acordo con ela. Por qué? Pois porque, como sabe, a monarquía, que é unha institución, feudal, porque é das máis retrógradas que houve, que hai nos países europeos, tanto no social como no territorial. Votamos en contra porque queríamos unha Constitución máis avanzada. Pero que ainda despois empeorou bastante. Caloapa, ca modificación do 135, etc. Empeorou bastante. Moi ben. Respetámola, acatámola, como corresponde, porque non temos máis remedio. Ahora, o que queren é que aplaudamos algo. Pois non vai ser que non. E non enganamos a ninguén. Non veñan con discursos que hai que gobernar para todos. Nós prometemos que íbamos a facer unha separación exquisita de Iglesia e Estado e fixémola. Que hai xente que lle gustaría que foran as procesións? Pois o problema dela. Pero non engañamos a ninguén. Ora, están ustedes nunha campaña, verdad? Ni máis ni menos o 40 aniversario, que non sei exactamente que distinción ten do 30 ou do 35 ou do 42 ou do 39, celebras o 10, o 25 ou o 50, cun ano de antelación. Xa o explicou que, evidentemente, non é ese o problema. O problema é a campaña na que está o PP, que é moi transparente, que debeuse enterar, debe ser o PP o único que non sabe en Pontevedra que nós somos nacionalistas. Debe ser o único. Entón, que hai que recordar aos veciños, aos votantes, que somos nacionalistas. Como se cando nos votaron a vez pasada ou nos vayan a votar no futuro non o superan. Deben ser ustedes os únicos que non saben. Entón están todos os días dándolle con que si somos nacionalistas e demais. Mire, falando de Constitución, eu ante levei unha alegría enorme porque o electorado de Cataluña dixo que a gamberrada que fixeron ustedes co estatuto e que a conseguiron dentro do marco da Constitución o pagaron caro. Se fora a lei electoral galega que aprobaron ustedes estaban fora, que non chegan ao 5%. E teñen 3. Alegreme moito por eso. Ademais, os resultados son un barullo inescrutable que xa veremos se non teñen que ver os cascos azules da ONU a facer un pasillo para que ao que non ven presidente pode tomar posesión ou non. Bueno, eso xa, o barullo vai ser glorioso. Pero foron ustedes que provocaron o problema e agora queren darlle a volta. O mismo que nos trouxeron aquí unha moción que mandan a facer algo que nunca deberon facer
sobre todo a Policía Nacional, depois había que non rodearse da bandeira que a Policía Nacional, non, foron ustedes os que mandaron a que era un problema. E se neste momento hai un problema serio ca Constitución. E dentro dun ano vai a usted saber se cada está cambiada. Se cada está cambiada. E temos xa que adiantarnos, fazer un acto de fe, e dicir, nós, a Constitución, o que faga falta, 4 bandeiras. Pois vai ser que non. Vai ser que non. Nós queremos unha Constitución máis avanzada no social e máis avanzada no territorial. Vale? Por lo tanto, non vamos a aplaudir esta. Acataremos e respetaremos. É punto. É punto. Vale? Mire, iso de Prometa foi unha cuestión posterior, verdad? Que é precisamente unha das derivas que houve. A falta de respeto é intentar facer e pasar a todos polo aro. Que iso non foi original, iso foi bastante posterior, foi despois da Loapa e demais, que ao principio non existía. Vale? Entonces, sigan ustedes con esa campaña, sigan ustedes, porque deben ser os únicos que saben. Ademais, eu creo que deben tamén empezar outra porque non vamos ás procesións. Debían empezar tamén, outra que tamén a podía. Mire, a moita honra, e temos uns principios que mantivemos sempre. Vale? E, polo tanto, pois, tomamos as decisións de ir aos actos ou non ir según a axenda ou según as valoracións que fagamos. Pero fixémoslo sempre. O do día 6 houve cantidad de veces que non fun. Por certo, foi unha vez como alcalde accidental e, vamos, vapuleáronme. As barbaridades que se dixeron ali eran claramente anticonstitucionais, pero polo outro lado. O sea, falou un señor que podía ser da Falanxe e defender os principios da Falanxe como un santo. E tuve que aturalo. Que vamos a facer? Pois tuve que aturalo. Ben, evidentemente, vamos a votar en contra do monumento, evidentemente, pois é como outros, pois cando se pode limparase, e xa está, non ten moita trascendencia. Pero ese non é o problema. O problema é que ustedes están, repito, nesa campaña todos os días para transmitir aos ciudadanos que nós somos nacionalistas. Pois sí, é a moita honra. Sigan por aí, que nos encanta que fagan. Nos encanta, sigan. Sigan. E cando nos votaron, era porque sabían o que votaban, sabían. Igual ustedes non se enteraran, pero os ciudadanos sí. Moitas grazas, señor César Mosqueira. Señor Moreira, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, non me sorprende, en primeiro lugar, non me sorprende que nun tema tan relevante non interveño o alcalde de Pontevedra, porque sabemos como se esconde que hai un tema que lle resulta incómodo, pero creo que nos asuntos incómodos é cando hai que dar a cara, señor Fernández Lores. E non me sorprende este voto, non é algo novo. Aquí xa vivimos un desprezo ao alcalde Figueira Valverde, cando deberíamos estar todos orgullosos de que se lle dedicara ao Día das Letras Galegas, aquí sentiron vergoña, os do BNG sentiron vergoña, e o despreciaron, e con eso despreciaron unha parte moi importante da actividade que fixo polo moito que fixo por Pontevedra. Pero, señor Mosquera, dígalle ao señor Fernández Lores, si que o ve, porque eu nunca falo con él, porque aquí nunca fala, que esa mesma Constitución é a que lle permitiu a él gobernar sen gañar as eleccións. Para iso sí que a prometen ou a xuran, o que faga falta. Para iso agarraron a Constitución e fixeron súa. É a mesma Constitución, señor Mosquera, dígalle ao señor Fernández Lores si que o ve. Por que 40 anos? Hombre, creo que é unha data sinalada. Digo, por que tamén celebrar 25 anos de concelleiro como se celebraron? Que ten a data 25? Se celebrou aquí, vostedes por todo alto, facendo publicacións e todo. Bueno, pois creo que é unha data senlleira, son 40 anos e creo que temos que saber valorar todo o que temos avanzado e que todo o que podemos avanzar. E ningún problema que sexan nacionalistas. Creo que todo o mundo sabe que o BNG son nacionalistas, entre outras cosas porque o leva na súa denominación. O que non saben os veciños de Pontevedra é que o BNG despreza as forzas e corpos de seguridade do Estado. O que non saben os veciños de Pontevedra é que desprezan a Policía Nacional, a Guardia Civil, fanlle feos á Constitución no nome dos veciños de Pontevedra. O que non saben os veciños de Pontevedra é que o BNG, o alcalde de Pontevedra, como alcalde de Pontevedra, sen consultar a cidade de Pontevedra, asina manifestos apoiando alcaldes que incumpren a Constitución. Iso é o que non saben. E o que non saben os veciños de Pontevedra é que o alcalde de Pontevedra, a través de 2 concelleiros, se reúne con terroristas. E o que non saben os veciños de Pontevedra é que o nome de Pontevedra está mezclado con terroristas. E o que non queren os veciños de Pontevedra é que o nome de Pontevedra, o alcalde de Pontevedra, o relacione co terrorismo e co incumprimento da Constitución.
Por iso é necesario que se saiba. E vostedes hoxe aquí, dígalle o señor Fernández Lores, que se están retratando, despreciando unha Constitución da que creo que todos debemos sentirnos orgullosos. Antes, hai un momento, aquí falábamos do servicio sanitario, da sanidade pública, pois é algo que lle debemos á Constitución. E temos que estar moi orgullosos porque temos probablemente a mellor sanidade pública do mundo. Eso ven na Constitución, é un dereito garantido na Constitución. E apelan a ela cando lles convén. Pois creo que debemos estar orgullosos e creo que o ano que ven debemos unirnos e creo que sería bo que o nome de Pontevedra aparecera ligado ás homenaxes que se van celebrar en torno á Constitución española. Por lo tanto, é unha mágoa que tengamos que os veciños de Pontevedra teñen un goberno que, ademais de ser nacionalista, é un goberno anticonstitucionalista. Isto é o que non saben os veciños de Pontevedra. Por la miña banda, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Moreira. Algúnha intervención? Non hai ninguna intervención. Pois entón sometemos o asunto á votación. Votos en contra da moción. 11. Abstencións. 2. Votos a favor. 10. Queda rexeitada por maioría. Ben, pasamos ao punto seguinte. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE en relación á inmediata actuación en materia de fazendas locais e función pública. O señor secretario ten a palabra para o ditamen da comisión. A comisión ditaminou-se na o asunto ditaminou-se na Comisión de Economía e Facenda e o resultado foi favorable cos votos en contra do Grupo do Partido Popular, as abstencións do Grupo Mixto Ciudadanos e a favor dos restantes. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra señor Puente Rivera. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Efectivamente, o Partido Socialista presenta esta moción que se centra no control excesivo, baixo o noso punto de vista, e injusto, ao que o Goberno de España está a someter as entidades locais coa excusa da crise que iniciamos xa unha boa morea de anos da crise económica deste país. Particularmente no caso das entidades locais, centrada en 4 puntos, na regra de gasto, nos posibles destinos que o superávit dos concellos poda ter cada fin de ano, na contribución á reducción da débeda pública das corporacións locais e tamén con respecto á taxa de reposición dos empregados públicos nesas mesmas corporacións locais. Nos entendemos que o Partido Popular, coa excusa de loitar contra a crise, coa excusa de paliar os efectos da crise económica, o que está facendo é vía legal, facendo unha imposición ideolóxica a todas as institucións deste país, impedindo que a alternancia no poder e impedindo que a libre elección dos cidadáns entre diferentes opcións políticas e, polo tanto, entre diferentes opcións ideolóxicas e entre diferentes proxectos de goberno, pois se poda traducir en cambios significativos á hora de gobernar económicamente as corporacións locais e, polo tanto, facendo bo aquelo da ideoloxía única ou da mentalidade única. Parece que a economía non se discute, que a economía non ten ideoloxía e que a economía é unha verdade absoluta que está por riba das ideas e nada máis lonxe da realidade. Polo tanto, unha vez que se puxeron en marcha esta serie de medidas, que os concellos obligados e coas mans e as pernas atadas tiveron que acatar unha legislación claramente inxusta, presentamos esta moción que pretende basicamente flexibilizar nuns casos e suprimir noutros as medidas que o ministro Montoro impulsou nos últimos anos. Si falamos de regra de gasto, certo é que os concellos cumpliron sobradamente. A diminución do gasto computable o último ano foi do 1,2% no conxunto das corporacións locais en España e cumple, polo tanto, o obxectivo da regra. Con respecto á estabilidade orzamentaria,
os concellos, a lei prevé que se produza unha situación de equilibrio orzamentario e os concellos incluso se pasaron cumplindo, quer decir, hai un superávit a día de hoxe de casi 7.000 millóns de euros nas corporacións locais, que representa un 0,61% do PIB. E tanto é así que os concellos, pese á mala imaxe que se lles pretende poñer en moitas ocasións, son a día de hoxe, no seu conxunto, a única institución, o único nivel de administración en España que non incorre en déficit. Con respecto á súa contribución á reducción da débeda pública, tamén se cumpliu co obxectivo do 3% que mandaba a lei e, de feito, son tamén os concellos os que cumplen cando son precisamente as comunidades autónomas e o Goberno de España os que acumulan prácticamente o 100% da débeda pública deste país. E, por último, con respecto á taxa de reposición, os concellos experimentaron nos últimos anos unha diminución de empregados públicos que supera o 15%. Isto, ademais, insisto, de ser unha imposición ideolóxica por vía legal, supón na práctica graves dificultades para que as corporacións locais, especialmente as medianas e as máis pequenas, podan prestar adecuadamente os servicios que teñen que prestar á cidadanía e, polo tanto, se traducen en graves dificultades para os veciños e veciñas de cada un dos concellos deste país. Polo tanto, insisto, porque se está cumplindo e porque ademais se está tratando dun xeito absolutamente inxusto ás corporacións locais, igualándoas a todas, as que cumpren e as que non cumpren, e evitando que concellos que están saneados, que concellos que cumplen, que teñen as súas contas en regla, que teñen superávit, obligándoos a non poder satisfacer as demandas dos seus veciños e veciñas porque se poñen todo tipo de controis para que ese investimento non poda chegar na práctica á mellora dos servicios públicos. Por iso, o que propón esta moción son 4 cuestións moi concretas. A primeira é que se revise e adecue a regra de gasto ás necesidades dos servicios públicos que prestan os concellos, seguindo as mellores prácticas internacionais e tendo en conta criterios de sustentabilidade das contas públicas a longo ciclo. En segundo lugar, eliminar os límites impostos polo Goberno aos fins para que as entidades locais, a condición de que teñan as súas contas saneadas e en uso da súa plena autonomía financeira, podan destinar o superávit que xeren cada exercicio orzamentario a promover programas e servicios que demanda a cidadanía, como políticas sociais, políticas activas de emprego, programas de igualdade, políticas de mocidade. Terceiro, suprimir as restriccións á concertación de operacións de endebedamento por parte das entidades locais non incursas nos supostos da Lei de Estabilidade. E, en último lugar, modificar a regulación da taxa de reposición dos efectivos da administración local, de maneira que nos servicios de interese prioritario se poda chegar ao 150% de reposición e no resto dos servicios municipais ao 100%. E, aínda así, quedaría moito camiño por recorrer para repoñer eses postos de traballo perdidos nos últimos anos na administración local. E son basicamente as cuestións que planteamos, coa idea, como dicía, de que unha vez que os concellos na súa totalidade están saneados e que os concellos teñen unha boa parte da responsabilidade á hora de prestar servicios públicos e de mellorar a calidade de vida dos cidadáns, teñan autonomía financiera que os cidadáns, cando votan e elixen a determinadas opcións políticas para que os gobernen, podan ter e podan ser gobernados de acordo con esas preferencias que manifestan nas urnas. Nada máis. Moitas grazas, señor Puente. Señora Rei Martínez, ten a palabra. Gracias. Lo cierto es que se votó una regla de gasto y poco tiempo después el Partido Socialista en el Congreso nos dice que hay que flexibilizarla. Y si no me equivoco, llegan a un acuerdo en la Comisión Nacional de la Administración Local para estudiarlo, porque es posible que se pueda flexibilizar. En mi opinión, lo que no es razonable es que se elimine cualquier tipo de límite. Básicamente porque si todos los ayuntamientos reinvertimos el superávit y no amortizamos, no cumplimos con los objetivos de déficit y podemos ser sancionados para empezar con 2.000 millones de euros. Pero es cierto que el Gobierno ya debería haber traído la reforma al Congreso porque fue el primer acuerdo de investidura con Ciudadanos. La regla de gasto solo opera cuando se tiene superávit. Si hay déficit, lo que hay que hacer es corregirlo. En la medida en la que los ayuntamientos vayamos amortizando deuda, tendremos mayor capacidad de gasto para el futuro. Es decir, hay que tener muy claro que las cosas no son gratis y a veces no está de más recordar los aeropuertos peatonales o la compra de un edificio sobrevalorado que se ha comprado recientemente en Madrid como única forma de cumplir las inversiones. Entonces, lo más razonable
no parece la eliminación sin más de cualquier tipo de regla, sino su reforma, que también ayude a incentivar políticas responsables y positivas de cara a la sostenibilidad, revisando la definición de las inversiones financieramente sostenibles, sin olvidar que es una regla exigida por los tratados europeos. En cuanto a la tasa de reposición, gracias a Ciudadanos, en los presupuestos generales del año pasado se hizo una gran oferta de empleo público precisamente para lo que pide esta moción, con lo cual en este punto estamos más que de acuerdo. La estabilidad presupuestaria no es una cuestión de ideologías, efectivamente, es una cuestión de poder pagar los gastos y podemos discutir si la ley es más o menos restrictiva. La Administración tiene que estar sujeta a algún tipo de regla y tener una gestión mínimamente seria. Por eso estamos absolutamente a favor de los puntos 1 y 4, pero en los puntos 2 y 3 les propondríamos cambiar, eliminar por flexibilizar y revisar por suprimir. Lo que no podemos es volver al pasado, a los grandes gastos absurdos. De ninguna manera, ahora que dicen que estamos saliendo de la crisis, nos merecemos que se acaben ya los recortes y lo que no podemos permitir es que se vuelva a las andadas, al gasto sin ningún tipo de regla. Lo que tenemos que hacer es cuadrar las cuentas. Muchas gracias, señora Rey. Señor Rey Núñez, ten a palabra. Bueno, en liña cunha proposición de lei presentada polo Grupo Parlamentario Unidos Podemos, en Común Podem en Marea no Congreso dos Deputados, e da proposición non de lei aprobada pola Comisión de Facenda do Congreso día 13 de novembro, debería eximirse da aplicación da regra de gasto ás entidades locais que presenten contas públicas saneadas, é dicir, as que presenten superávit ou equilibrio orzamentario, teñan un nivel de débeda inferior ao 110% dos recursos correntes e manteñan un prazo medio de pagamento a proveedores inferior aos 30 días. É igualmente imprescindible que o Goberno aprobe para o exercicio de 2018 a prórroga da aplicación das reglas que permiten destinar os remanentes de tesourería a financiar investimentos financeiramente sustentables. Convén chamar a atención sobre o feito de que as corporacións locais son as que fixeron o maior esforzo na reducción do déficit público. Segundo datos de 2016, o superávit foi do 0,6% do PIB, fronte ás demais administracións que todas incorreron en déficit. Nas comunidades autónomas alcanzou o 0,8%, o 1,6% na Seguridade Social e o 2,5% na Administración Central, que é a campeoa do déficit. Se comparamos cos datos das corporacións locais en media da Unión Europea, tamén demostramos mellores cifras. Aquí reduciuse o 0,6% no caso español fronte ao 0,1% da media europea. Iso impide que os concellos se acheguen en España ao grado de prestación de servicios públicos da súa competencia que hai no resto de Europa. De feito, a regra de gasto é moi diferente no resto da Unión Europea, onde se lle aplica ao conxunto das administracións públicas, non a cada unha delas por separado, onde é un indicador máis do obxectivo de estabilidade orzamentaria a medio prazo, non un obxectivo anual de obrigado cumprimento, e onde o seu incumprimento non leva aparelladas sancións, como as que Montoro teima en aplicar aos nosos concellos. Polo tanto, votamos a favor desta moción. Moitas grazas, señor Rey. Señor Abal González, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. A ver se entendo ben. O Partido Socialista de Pontevedra trae hoxe unha moción ao Concello de Pontevedra para exixir que se gaste máis justamente nun concello onde non se gasta, onde o seu portavoz, o señor Fernández, sempre está aquí aludindo a que non se chegou ao 50% de gasto en investimento e, justamente, en vez de exixir unha moción para que se gaste o orzamentado, trae unha moción seguramente feita destas mocións que se presentan en todos os concellos, pero que cada grupo debe discrecionar e debe de adecuar e decidir as que presenta ou non. Porque a veces podese cometer estas voladuras, como acaba de cometer o PSOE ao traer unha moción para pedir que se gaste máis justamente un concello onde se deixa sen gastar, na última liquidación que temos definitiva, 5.600.000 euros. Miren, señores do Partido Socialista,
Non entendo que traian unha moción de forma aislada cando na conferencia de presidentes Cando na conferencia de presidentes celebrada o 17 de xaneiro acordouse a creación de 2 comisións de expertos onde xa se está a traballar, onde hai unha comisión tamén creado un grupo no Parlamento o 19 de setembro de 2017 onde se acordou a iniciativa da Comisión Nacional de Administración Local un grupo de traballo de carácter bilateral entre o Ministerio de Hacienda e a Federación Española de Municipios, presidida por Abel Caballero. Non sei se isto ten algo que ver con eses temas internas que teñen vostedes entre Abel Caballero e Pedro Sánchez. Seguramente responda a isto. Porque, fíxense, a revisión da regra de gasto non pode plantexarse de forma aislada, que é o que vostedes fan nesta moción. Ten que facerse no contexto da reforma do Regulamento 1175/2011 da Unión Europea, do Parlamento Europeo e do Consello. Miren, a estabilidade presupuestaria foi unha das claves da política económica que axudaron a España a sair da crise na que as políticas de esquerda nos metieron a todos os españois. Dende o ano 2011, España conseguiu reducir o seu déficit público en algo máis dende o 9% hasta o actual nivel cercano ao 3%. Esa importante mellora, señores do PSOE, no saldo das contas públicas, comezou, ademais, nun contexto de baixo crecemento e baixa inflación. E, como saben, agora que empezan a vislumbrarse, empezase a sair da crise, ainda queda moitísimo, pero empezan a dar os seus frutos, empeza a verse as melloras, empeza a verse como se sube o salario mínimo, empeza a verse como a contratación aumenta, como empezan a reposición de funcionarios públicos, como empeza a chegar a todos os estratos sociais, pero ainda queda moitísimo. Vostedes agora sacan da manga aisladamente a reforma da regra de gasto. Unha reforma que nós entendemos que sí que se debe flexibilizar, que non nos pechamos a que se flexibilice, pero en que entendemos que debe facerse conxuntamente dentro do marco da Unión Europea, nunca de forma aislada, que como vostede o propoñe nesta moción, é como entendeu a Federación Española de Municipios e como entendeu a Conferencia de Presidentes Autonómicos. Miren, a actual regra de gasto, a actual regra de estabilidade financiera, permite aos concellos, como de Pontevedra, que deixa 5.600.000 euros de superávit sen gastar, permite o investimento en inversión financieramente sostenible. Permite, dentro desta regra que vostedes critican, permite invertir o superávit do dinheiro que non gastan, permite invertir en saneamento, abastecimento e distribución de augas, permite invertir en recollida, eliminación e tratamento de residuos, permite invertir en alumbrado público, permite invertir en protección e mellora do medio ambiente, permite invertir en mellora de estruturas agropecuarias e sistemas productivos, permite invertir en construción e rehabilitación de polígonos industriais municipais, permite invertilo en placas solares, permite invertir en rehabilitación de mercados municipais, en reconversión de edificios municipais, permite invertilo en promoción turística, permite invertilo en sistemas de bicicletas, en autobuses urbanos, en sustitución de marquesinas, en construción de carriles bicis, permite invertilos en laboratorios municipais ou provinciais, en equipos informáticos, permite invertilo en estacionamientos de tráfico regulados, permite invertilo en plantación de árbores, compra de columpios e equipamento para parque, en rehabilitación de cualquier espacio histórico-artístico, etc. Camiños veciñais, etc. Saben onde inverten sempre? É únicamente o Concello de Pontevedra, en proxectos que non fixo, en rúas, solo en rúas. Por lo tanto, que vostede me veña aquí a falar de toda unha serie no Concello de Pontevedra, de toda unha serie de flexibilidades no regra de gasto cando só se destina a unha función toda o que non se cumpre en Pontevedra, sinceramente, eu o que teño que dicir é que non procede. E non procede porque, insístolle, vostedes teñen que ter un pouco máis de rigor a saber en que concello presentan estas mocións que saen de Madrid e deben adecualas. E fíxense, vostedes saben que a definición debe respetarse
con absoluto respeto ao ordenamento xurídico comunitario e de acordo co criterio de prudencia. Un dos factores que posibilitaron a existencia dun superávit estrutural na administración local foi justamente esta regra de gasto, esta estabilidade presupuestaria. Polo tanto, o que cumpre é, entre todos, entre a Conferencia de Presidentes, entre o Grupo de Traballo, entre a Federación Española de Municipios, modificar esta regra de gasto na medida que se está cumprindo, pero nunca de forma aislada, sempre de acordo coas reglas da Unión Europea, que son as regras que nos están sacando da crisis. Por lo tanto, o noso voto en contra e nada máis. Moitas grazas, señor Abal. Señor González Carballo, ten a palabra. Sí, moi bons días, moitas gracias. A mí me encantaría que convocaran unha reunión de alcaldes do PP e que o señor Abal lle explicara todas esas bondades aos alcaldes que están gobernando nos diferentes concellos, tanto de Galicia como fora de Galiza. Que lle explicara ben, porque ao mellor hasta o entendían. Con relación á moción, eu supoño que está perfectamente estudada, que está perfectamente encaixada dentro do artigo 135 e por nós non vai a ser, por tanto, vamos a votar a favor. Moitas grazas, señor González Carballo. Algúnha outra intervención? Señor Puentes. Sí, por dúas cuestións. Unha, porque había unha emenda de Ciudadanos que está entrando. A portavoz de Ciudadanos plantexaba dúas cuestións, que era cambiar dúas palabras. Non imos aceptar iso por dúas cuestións. Un, porque efectivamente a moción é unha moción que presenta o Partido Socialista no conxunto de corporacións locais e está elaborada a partir dos acordos acadados polo Grupo Parlamentario Socialista no Congreso dos Deputados con outras formacións políticas e, polo tanto, o acordo é o mesmo en todas partes, pero que, ademais, a moción, eu entendo que o que di a portavoz de Ciudadanos é que non eliminar o que hai para convertir isto na lei da selva e que sexa unha barra libre, pero que a moción xa plantexa iso, porque efectivamente dice eliminar os límites impostos aos gobernos para poder destinar o superávit a servicios públicos, pero fai unha salvedade, non eliminalos e a todos, sino a aqueles que teñan as súas contas saneadas, é dicir, a aqueles concellos que cumplan, que podan destinar superávit a determinadas cuestións. E, en terceiro, o punto 3, que era outro no que se planteaba a discrepancia, que falamos de suprimir as restriccións á concertación de operacións de endebedamento, tamén non é que un pode endebedarse o que queira hasta onde queira e que se arruine, como fixo o Concello de Madrid casi no seu momento, cando gobernaba o Partido Popular, sino que di que suprimir as restriccións para aquelas entidades locais non incursas nos supostos da Lei de Estabilidade, co cal se está xa supeditando ese posible endebedamento a cumplir e a respetar a Lei de Estabilidade. Por lo tanto, nós a moción, o acordo, deixamos tal como está, porque entendemos que é suficientemente garantista para non crear aquí unha situación na que todo o mundo se endebede ata o imposible e se arruinen as contas públicas deste país, pero que ao mesmo tempo non esteamos na situación na que estamos agora, que concellos que teñen as súas contas saneadas, que terían capacidade e cartos para mellorar os servicios que lle prestan aos veciños, non os poden facer porque o Goberno de España lles impide destinar eses cartos a cuestións lóxicas básicas de satisfacción das propias competencias que a Constitución, que tanto nomea o Partido Popular, lle recoñece, ademais, aos concellos, e moitas outras que a Constitución lle recoñece a outras administracións locais e que están prestando os concellos por inacción do Goberno de España ou da Xunta de Galicia, fundamentalmente. Por lo tanto, o acordo queda como está. Con respecto á intervención do Partido Popular, eu vou confesar, claro, estes días de Navidad, como casi todo o mundo, pois tiven algunha cena, onte particularmente deiteime tarde, tampouco dormín a maioría de horas, as horas que durmo habitualmente, pero son incapaz de entender o que o señor Abal intentou dicir. Absolutamente. Por nos di que presentamos unha moción para pedir que se gaste máis nun concello que non gasta, que si gasta, que Montoro, que mezcla o superávit con coa execución real dos orzamentos.
pois nós queremos que se gaste, porque se o Concello de Pontevedra, como dicía o portavoz municipal, executou menos do que debía o ano pasado, que execute máis este ano, por suposto, pero se ainda encima podemos destinar o superávit a gastar máis en cuestións necesarias para os veciños e veciñas de Pontevedra, pois gastémolo. Logo, eu entendo tamén que o señor Abal seguro que esta noite dormiu pouco polo disgusto de onte en Cataluña e por ser unha forza política casi extraparlamentaria, pero logo intenta aí tirar de argumentario e a ver se poden lazar isto con Abel Caballero, el PSOE, la FEM, Vigo, Pontevedra. Claro, mire, isto está presentando o Grupo Socialista na FEMP e foi parte da redacción desta moción tamén, non busquen cousas extrañas aí, en fin, nada. E despois, claro, non sei, o resto xa me perdín. Quixen intentar anotar algo, pero tampouco sei moi ben que dixo de que se a esquerda e tal. O problema deste país non é, nin era, siquiera, agora non é, e non era nin siquiera no inicio da crise a débeda pública. O problema deste país era a débeda privada, e unha débeda privada motivada fundamentalmente por un comportamento bancario de todo menos, en fin, racional e de todo menos limpo, transparente nos últimos anos, e eu creo que as grandes entidades bancarias deste país, as caixas de aforros, Lehman Brothers nos Estados Unidos, comunistas, roxas, de esquerdas, precisamente creo que non eran. Por lo tanto, en fin, decir que aquí a esquerda ten a culpa dos males do endevedamento deste país, en fin, o problema deste país era a débeda privada, provocada ademais por esa xestión bancaria e por combinada cunha especulación urbanística e do chan da que o señor José María Aznar, amado líder seu, pois ten bastante que ver en todo isto. Polo tanto, deixémonos de trapalladas, deixémonos de argumentarios, de intentar desviar tiros para xustificar non sei que posturas, e falemos da realidade. E vostedes teñen que decidir se queren votar a favor dunha iniciativa que plantea que concellos como este, que teñen recursos a final de ano, porque teñen superávit, e os podan destinar a mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas de Pontevedra e podan prestar mellores servicios os que prestan neste momento, ou non, e que, polo tanto, sigamos sendo nós os que paguemos os pratos rotos e que sigamos sendo este e outros concellos os que lle permitan a Montoro cadrar as contas ante a Unión Europea sin que el estea asumindo nin de lonxe o mesmo nivel de responsabilidade no goberno de España a hora de cadrar esas contas. Trátase simplemente diso. E vostedes, unha vez máis, deciden ser seguidistas con Montoro, co seu partido e co seu goberno, independentemente de mellorar unha calidade de vida dos cidadáns de Pontevedra. Esta moción vai diso, nada máis, e vostedes elixen o camiño. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Abal González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Moi brevemente, para responder ao señor Puentes, que vostede negue que neste país houve un problema de débeda pública é moi grave. Que vostede negue que neste país non había para pagar a sanidade, as pensións, as contas ao final de ano, sinceramente, que vostede negue o que sucedeu neste país, con máis de 100.000 millóns de euros ao final de ano, onde tiñamos a prima de risco, onde vostedes solicitaban o rescate ao país, que vostede negue toda esta parte, sinceramente, deixame moi preocupado de onde están e onde queren ir. Mire, señor Puentes e señores do PSOE, se vostedes queren que se destine o superávit a todas as cousas que din, poden yo exixir ao señor nas negociacións que fan con o señor González Carballo que destine o superávit a todas esas outras cousas. Por que non lle exixen? Por que non lle exixen que destine o superávit a saneamento, a recollida e tratamento de residuos? Isto permite a lei, alumbrado público, a protección e mellora do medio ambiente. Por que non lle exixen? Que quere vir vostede aquí a facer? A limpar a súa cara, a limpar as súas vergoñas? Señor Puentes, mire, señor González Carballo, vostede outro día falaba en toda a súa intervención utilizou a táctica do trilero para falar do Concello de Ourense, en vez de falar dos orzamentos de Pontevedra, falou do Concello de Ourense. E resulta, porque isto é importante, está hilado con isto, e resulta que o Concello de Ourense no día de onte aprobou a baixada do IBI nun 10%. Por lo tanto, toda a súa argumentación se quedou desbotada no anterior pleno. Pasamos por aquí, sí, señor Fernández González. Por lo tanto,
isto de superávit, non gastamos, non temos superávit, non baixamos os impostos, pero queremos gastar máis cando non gastamos. O que ten que aclararse son vostedes. Queren que o Concello de Pontevedra gaste máis? Exíxenlle que gaste. Quere que o Concello de Pontevedra destine o superávit a outras destinos non só de investimentos máis sociais? A lei o permite, e eu digolle, e nós dicimoslle, hai que facelo dentro da Unión Europea. Pero vostedes teñen a capacidade, o goberno esta minoría, teñen a capacidade de exixirlles que destinen o superávit a todas as cuestións que lle comentei antes. Non entendo como traen unha moción, insístolle, justamente o Concello, que deixa 5.600.000 euros en gastar. Están dicindo, trae unha moción a Pontevedra, gásteme máis cando non o gasta. O primeiro sería exixirlle que gasten, e nas negociacións no orzamento será exixirlle que cumpla o seu orzamento. Eso será o primeiro. Nós insistimos, estamos de acordo con flexibilizar a regra de gasto, estamos de acordo, pero nunca de forma aislada, sempre de forma conxunta, nada máis. Moitas grazas, señor Abal González. Señor Puente será despois do señor González Carballo, non? Señor González Carballo, ten a palabra. Si, que eu quería pedirlle ao señor Abal e a todos os membros desta corporación que siga imperando o espírito navideño, porque senón mal vamos, máxime cando xa caiu o gordo en Madrid, que é no número 13. Non? Me acaban de informar mal. Bueno, pois caeu o segundo no Grove. Entón, bueno, entonces... Xa acabastes. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Aí vai. Sí, eu, espírito navideño, todo, quer decir, lavo a cara todas as mañás, hoxe procurei, ademais, para vir con menos cara de sol. O problema é que creo que tengo o señor Abal, non eu. Eu tiña dúbidas, pero acábame de confirmar aquí, portavoz municipal, que el dormiu moitas horas esta noite e tampouco entendo o que dixo o señor Abal. Entón, vai ser que o problema é de explicación do señor Abal e non noso, nin porque non nos lavemos a cara, nin teñamos espírito navideño, nin nada diso. Só un matiz, non? Porque cando se din moitas tonterías, e permíteme que exprese, en fin, que diga esta palabra, a veces un patina, e claro, que se me diga, en fin, como modelo de mala xestión de, en fin, da débeda pública e dos gobernos de esquerda ou do goberno de Zapatero, que foi o último de esquerdas que tivo este país, que se me poña como exemplo as pensións. Claro, cando o señor Rajoy entra no goberno de España cun fondo de reserva, cunha hucha das pensións de casi 67.000 millóns de euros, despois desa nefastísima xestión económica do Partido Socialista e da esquerda, e hoxe eses 67.000 millóns de euros están en apenas 8.000, é dicir, está a hucha vacía, por certo, pedindo previamente inxentes cantidade de cartos prestadas aos bancos, o sea, pagándoas vía crédito para non agotar este fondo, endebedándose tamén o goberno do Estado, que non nos permite facer a outros, para poder pagar as pensións. Penso un pouco, eu non sei se vostede tamén dormiu pouco esta noite, pero durma algo e penso que di antes para non decir ese tipo de cuestións, porque, vamos, queda en evidencia. A regla de gasto. Vale. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Socialista. 6. Abstencións. 1. Votos a favor. 10, 13, 15. Sí, faime caso. 15. Falta Cesario me lo dará. 10, 15. Por lo tanto, apróbase por maioría da corporación. Ben, pasamos ao punto número 5, non sei se o grupo de... 4 aínda. Pensei que estábamos... Proposición do Grupo Municipal de Marea Pontevedra solicitando que o Concello impulse medidas para o soterramento do transformador eléctrico situado na confluencia das rúas Alemaña e Bélxica no barrio de Monteporreiro. Señor secretario, ten a palabra. Pois o asunto determinouse na sesión da Comisión de Mobilidade e Infraestructuras, Obras e Servizos de novembro deste ano, favorablemente coa abstención dos membros do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señor Rei Núñez, ten a palabra.
Ben, en febreiro este pleno aprobou por unanimidade unha proposta do Grupo Municipal de Marea Pontevedra para reactivarmos o plan de soterramento da liña de alta tensión que atravesa o barrio de Monteporreiro. E como consecuencia desta iniciativa, o Concello retomou un asunto de grande importancia suspendido desde 5 anos atrás. Deste xeito, o 22 de agosto deste ano, o DOGA publica a resolución do 26 de xullo tamén deste ano da Xefatura Territorial de Pontevedra da Xunta de Galicia, pola que se somete a información pública a petición de autorización dunha instalación eléctrica no Concello de Pontevedra que contempla o soterramento de 1.900, casi 2.000 metros da liña en cuestión. En todo caso, queda pendente un cambio normativo a respecto das liñas de alta tensión, subestacións e transformadores que considere o principio de precaución, minimice as emisións electromagnéticas e aumente as distancias de seguridade ata os espazos vitais das persoas. Iso debe traducirse necesariamente en conducir as liñas de alta tensión por lugares deshabitados, no deseño de sistemas de distribución máis seguros e en minimizar os efectos negativos destas instalacións. Ademais da liña de alta, para que se acadou o compromiso de soterramento, no corazón do barrio de Monteporreiro, ao carón dunha das torres que serán retiradas na confluencia das rúas de Alemaña e Bélxica dentro do Parque Europa, existe un centro de transformación eléctrica duns 35 metros cadrados de planta que conta con 2 transformadores eléctricos no seu interior, de 630 e de 400 kilovoltio-amperios, respectivamente. Ademais de constituir un risco potencial para a saúde nunha contorna de xogo infantil e de reunión de persoas do barrio, xera unha importante barreira física, bloqueando a comunicación das rúas cara ao parque central do barrio de Monteporreiro, imposibilitando a existencia dunha entrada principal cunha mellor accesibilidade dende a Rúa Bélxica. Tras conseguirmos que se retomase o soterramento da liña de alta tensión, Marea Pontevedra entende que é o momento para lograr unha mellora completa da zona central do barrio, impulsando o soterramento deste centro de transformación eléctrica e liberando así un espazo importante para a mellora das condicións de vida da veciñanza. En consecuencia, presentamos a seguinte proposición con 2 puntos. O primeiro, instar ao Goberno Municipal a iniciar a maior brevidade conversas coa Consellería de Industria e a empresa Gas Natural Fenosa coa finalidade de aprobar a realización das obras de soterramento do transformador situado na confluencia das rúas Alemaña e Bélxica e, en segundo lugar, instar a Xunta de Goberno local a adoptar as medidas necesarias para desenvolver os compromisos que se adquiran coa Consellería de Industria e con Gas Natural Fenosa para a execución do soterramento dese transformador. Esperamos contar co apoio dos demais grupos en beneficio dos veciños de Pontevedra e dos cidadáns de Pontevedra, dos veciños de Monteporreiro e dos cidadáns de Pontevedra en xeral. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rei. Señor Gómez Xunqueira, ten a palabra, está a pedir. Pois, moitas gracias, señor alcalde. Moi bons días a todos e a todas. Unha intervención moi breve para anunciar o noso voto favorável. Tal e como dixemos na comisión, reservámonos para o pleno a decisión final, vai ser o voto favorável, malia que, por un lado, por suposto, porque seguiremos facendo todos os traballos habidos e por haber e todos os esforzos habidos e por haber para conseguir o soterramento desa liña de alta tensión, por suposto, non cabe ninguna dúbida. A respecto do transformador, danse aquí, creo que, 2 argumentos. Un, afastalo das vivendas e das zonas poboadas, non sei eu se soterralo conta como afastalo un par de metros das vivendas, pero bueno. E outro argumento que se dá é mellorar a accesibilidade a contorna da zona de xogos, e onte quedou demostrado que de outras maneiras tamén se pode conseguir esa mellora da accesibilidade, pero como este goberno está sempre pola mellora da calidade urbana, porque os nenos poidan xogar na rúa e desenvolverse autónomamente, etcétera, pois anunciamos o noso voto favorável. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario, ou señor Gómez Xunqueira. Señor Moreira, que vai intervir? E como non interviu antes, se olvidou. Pois damos a palabra agora, o problema. Simplemente que vamos a votar a favor desta iniciativa e decirle a Marea, ao BNG, que estén tranquilos, que o soterramento
da liña de Monteporreiro xa está encaminhado, se vai facer no próximo ano. Vostedes sigan facendo o que teñen que facer, que nada, porque non fixeron nada en todos estes anos, tuvo que ser un goberno do Partido Popular o que ao final soterre a liña de alta tensión de Monteporreiro, porque se fora por vostedes, pois seguiríamos esperando, os veciños seguirían esperando. Bastante gorda teñen montada vostedes en Monteporreiro como para votar en contra dunha iniciativa de Monteporreiro. Por outra parte, o señor Rei, pois é benvido a preocuparse polo barrio de Monteporreiro, e agora que xa está encaminhado o proxecto de soterramento, vostede quere tamén deixar a súa pequena aportación co soterramento do transformador, ningún inconvinte, estamos a favor, e máis, isto xa tiña que estar feito hai moitos anos. Pola nosa banda, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Eu non pensaba intervir, pero o que non vou a soportar son mentiras, non, do portavoz do Partido Popular. O Concello de Pontevedra hai xa anos que soterrou a liña, ou fixo a obra civil para soterrar a liña. Quen non fixo os deberes foi a Xunta e Fenosa. Entón, iso é a verdade. O demais é non se pode decir públicamente. Por lo tanto, un respeto e atéñase á verdade. Logo, despois de moitos anos, agora Fenosa e chegaron a un acordo, non sei por que vía, nos alegramos moitísimo e se vai a meter o cableado no soterramento que fixo o Concello de Pontevedra, que pagou o Concello de Pontevedra, que foi quen cumpleu ese convenio asinado. Por lo tanto, diga usted o que queira, pero non diga mentiras. Sométese o asunto a votación. No, xa está. Por que non? Vale, por que non? Ben, fale vostede. Gracias, pero o que non é de recibo é que vostede fale cando lle dé gana, meta baza cando lle dé gana, cando vostede non ten turno neste asunto, presidente. Pero se o presidente fala cando lle dé gana, teremos dereito de réplica, salvo que non lo retire. Esa é a súa verdade. Está constatado que a Xunta de Galicia puso a disposición do Concello de Pontevedra prácticamente era 1 millón de euros, solamente tiña que presentar un escrito para pedilo e rematar a obra. E non o fixo. E o pediu para facer outra obra nas liñas de esculturas. Esa é a verdade. Outra cousa é que vostede non quere recordar. Por tanto, non vamos a mover neste tema máis, pero que queden as cousas claras. Gracias. Sométese, polo tanto, o asunto a votación. Votos en contra da moción que presenta a Marea. Ningunha. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Punto número 5. Non sei se quere intervir a portavoz do Grupo Mixtos para retirar o punto. Señora Rei Martínez, ten a palabra. Retiramos la moción del orden del día, sin más. Número 6. Ratificación, que tamén eu dou a palabra ao Partido Popular, porque señor Moreira, ten a palabra. Sí, gracias, señor presidente. Esta moción a presentamos o día 1 de decembro, non foi dictaminada, o noso interese que se xa dictaminada, por lo tanto, a retiramos para que se xa tratada na comisión correspondente. Gracias. Grazas. Pasamos ao punto seguinte, punto número 7. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o Centro de Información á Muller. Señor secretario, ten a palabra. Pois o asunto dictaminouse pola Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural positiva ou favorablemente coa abstención dos señores concelleiros dos grupos de Marea Pontevedra e do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todas e a todos. Señora Fouces, vou usar as palabras que máis ou menos usou vostede na primeira intervención que tuvo neste pleno. Todos sabemos que os servizos sociais do Concello de Pontevedra están en emerxencia social polos recortes que vostedes viñeron facendo dende que se fixeron cargo deste servizo. Reducción de presuposto, pouco persoal, etc. O que leva a un peor servizo aos pontevedreses e pontevedresas.
á vista está os premios que nos están dando de Corazón de Pedra polos presupostos do ano 15. Tuvemos o premio Corazón de Pedra no ano 16, polos do 16 xa estamos nominados, polos do 17 volveremos a tripitir e nos do 18 pasará o mesmo, tristemente. Sí, sí, podedes estar orgullosos, sí. Resulta que, eu non sei se a señora Fouces coñece o decreto 130/2016 do 15 de setembro, polo que se establecen os requisitos e o procedimento para o recoñecemento e acreditación dos CIM de titularidade das entidades locais de Galicia, así como para a modificación e extinción do seu recoñecemento. Eu recoméndolle, señora Fouces, que se non o fixo xa, que iso parece, lea os artigos, varios deles, sobre todo, deste decreto. Por exemplo, os artigos 3, o artigo 5, por exemplo, as letras A, B, C e G, nos que está máis que xustificado que haxa máis persoal. Hai exemplos ben claros de concellos como o noso, incluso máis pequenos, que teñen bastante máis persoal. Por exemplo, Ourense, unha psicóloga directora, unha abogada, unha xefa de negociado, un auxiliar administrativo, unha educadora social. Vilagarcía, por poñer un máis pequeniño, unha socióloga directora, unha educadora familiar, unha traballadora social, unha administrativa, un psicólogo e unha abogada. Por exemplo, vamos a poñer dous, porque se poñemos todos estes, morremos de vergonza. No artigo 5 tamén, na letra N, fala da mesa local de coordinación, que, por certo, no Concello de Pontevedra non hai, aínda que no 2010, cando os servizos sociais de Pontevedra os levaba o PSOE, a señora Margarita Castejón, que era a concelleira do ramo naquel momento, presentou unha proposta de borrador de regulamento de funcionamento polos que se rexerá a Mesa de Coordinación para a mellora da atención ás vítimas de violencia de xénero, Mesa Local de Violencia Machista. En xaneiro deste ano eu preguntei á directora do CIN se existía e non existe. Vamos cada vez mellor. En fin. En xullo deste ano tamén preguntei se estábamos na rede de entidades locais contra a violencia de xénero. Por suposto, non estamos. Eu non entendo cal é o motivo desta historia, pero, bueno, en fin, con moita mágoa, teño que decir que Pontevedra non está. En xullo había 169 concellos de toda Galicia, pero Pontevedra non. Fala vostede, e éncheselle a boca, señora Fouces, da defensa das mulleres, da igualdade, do feminismo, da hipocresía que hai alrededor deste tema tan importante. Pois ben, señora Fouces, a primeira hipócrita é vostede, porque predica unha cousa, pero non dá trigo en consonancia. O que dá é IEL. Ten o CIM en cuadro, durante máis dun mes, sin atención máis que xurídica, pola ineptitude deste goberno, por suposto, a directora deste servizo é imposible que dea abasto con todo o traballo que ten. Imposible. Menos mal que vostedes tamén presumen de defensores dos traballadores. E por iso, señores do goberno, presentamos a seguinte proposta de acordo. Dotar de máis persoal ao CIN de Pontevedra para poder abranguer non só máis horario de atención das especialistas, senón tamén ter máis persoal específico, como pode ser, e estos son exemplos, unha traballadora social, unha educadora social e unha administrativa como mínimo. Todo isto non produciría menoscabo algún para as arcas do Concello, xa que, como saben, os recursos destinados aos CIM financia a Xunta de Galicia na súa integridade. Moitas grazas. Moitas gracias, señora Rodríguez Teso. Señora Rey Martínez, ten a palabra. Gracias. Todas somos conscientes del estado actual del CIN de Pontevedra, absolutamente todas, porque es un tema que a todas nos preocupa. Yo lo he hablado en numerosas ocasiones con Carmen Moreira, con Paloma Castro, con la señora Teso, todas mujeres concienciadas, todas mujeres implicadas en la lucha contra la violencia. Y es que para nosotras en este tema no hay diferencias ideológicas, es una lacra con la que hay que acabar.
En cambio, el CIN sí que es cierto que ha permanecido con las puertas prácticamente cerradas y es ahí donde parece haber diferencias. Yo estoy absolutamente de acuerdo con el contenido de esta moción. Entiendo que sí que hace falta ampliar el personal, que sí hace falta ampliar el horario y es más, donde está ubicado tampoco me parece el lugar más idóneo. Pero si además todo ello, tal y como dice la moción, no supone gasto y sí beneficio, evidentemente, adelante. Muchas gracias, señora Rey. Señora Moreira, ten a palabra. Moitas grazas. A Marea Pontevedra lle preocupa, CIN. Amosamos esa preocupación porque xa fixemos unha pregunta en relación ao persoal no pleno do mes de novembro. O CIN é un espazo vital de importancia en relación á problemática que trata, coa cal estamos todas máis que concienciadas. O máis coherente é que o Goberno do Concello faga o imposible para que este servizo sea eficaz ao 100%, cousa que non sucede actualmente. Non necesitamos explicar que o CIN non é, en realidade, o lugar a que debe acudir as mulleres no primeiro lugar. Debería ser un servizo competente, que realmente sexa funcional, e para iso necesita persoal preparado e suficiente tamén. Este é o caso do CIN de Pontevedra. Está o CIN de Pontevedra nestas condicións? O Concello, que teña aproximadamente 800 consultas ao ano, debe ser un servizo competente e que atenda todas as demandas. Dende que o CIN leva funcionando, non se puxeron as medidas estruturais que prevean esta falta de persoal. As violencias machistas non se deixan de producir nin por baixas laborais, vacacións, nin permisos. Nos imos votar a favor desta proposta. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Moreira. Señora Paloma Castro, ten a palabra. Perdón, dalle outra vez. Xa. Eu comparto completamente o que acaban de sinalar os compañeiras dos outros partidos. Tamén imos votar a favor desta moción. Entendemos que o CIN na problemática de violencia de xénero ten un papel fundamental. Unha muller que sofre malos tratos e decide a denunciarlos e dar un paso, necesita nun primer momento sentirse arroupada, asesorada e protexida, e así para poder continuar con ese duro procedimento que ven despois, no cal tamén o CIN continúa sendo moi relevante. Entendemos que, a pesar de proclamarse o Concello de Pontevedra como Concello defensor das mulleres e pioneiro na loita da violencia de xénero, a realidade do funcionamento do CIM é moi distinta, xa que presenta múltiples carencias, sobre todo non esta altura de unha cidade de 84.000 habitantes. En Pontevedra conta, como xa sinalou a miña compañera, con 2 persoas de persoal fixo. Bueno, unha psicóloga, porque a abogada acude 2 veces por semana. Se comparamos con outros concellos, como poden ser o Concello de Vilagarcía ou o Concello de Vigo, concellos gobernados por socialistas, onde a preocupación por a violencia de xénero é real, deixa moito que desear. Para non repetirme no que dixo a miña compañera de todos os membros que forman o CIN, tanto de Vilagarcía, que son ten de persoal fixo unha socióloga, unha pedagoga, psicóloga, auxiliar administrativa, unha asistencia técnica que leva asesoría xurídica, ou Vigo, que ten psicóloga, traballadora social, abogada, que traballan de luns a vernes toda a mañá e xoves todo o día, e incluso a maiores teñen unha contratación externa que é unha psicóloga especialista en menores que atende os nenos unha vez a la semana, porque non olvidemos que os nenos tamén son vítimas da violencia de xénero, pois o Concello de Pontevedra non está á altura. A maiores diso, tamén isto xa o digo a nivel persoal, porque estou na quenda especial de violencia de xénero, levamos 2 meses sufrindo o cerre do CIM por causas non imputables, xa que unha baixa médica é unha situación que pode pasar a calquera, pero sí que entendemos que por unha deixadez na tramitación da mesma. Levamos 2 meses derivando a apoio todas as situacións de violencia de xénero que se producen, e digo yo que non son poucas, porque eso sí, as agresións non cesaron, e algunha con unha relevancia
relevancia moi importante. Entón, creo que onde houve deixadez sí que foi no tratamento desta baixa, como se xestionou desde o Concello, e non podo creerme que ata despois dun mes de que se solicitou a baixa non se tramitou no INEM, non se iniciou o expediente para poder levar a cabo unha sustitución, foi un mes despois de que se solicitase pola traballadora a baixa. E despois de solicitar eso, o INEM tardou 3 ou 4 días en darlle todo as persoas que podían vostedes preseleccionar. E desde o día 12 que fixeron as entrevistas, aínda non designaron a ningunha persona. Dende o día 12 de decembro. A que están esperando? Non creen que este é un servizo básico que hai que cubrir? Señora Paloma Castro, señora Fouces, ten a palabra. Bo día. Bo día a todos e a todas. Bueno, eu vou tentar responder a esta moción con maior espírito navideño do que son capaz, pero anuncio o noso voto en contra. E por qué? Pois por varias razóns. A primeira, porque o que pon a moción non é certo. A Xunta non financia, nin financiou, nin financiará o 100% do custo do personal do CIN. No decreto que menciona a señora Teso e además que está na exposición de motivos da moción, pódese comprobar os máximos aos que se pode chegar na subvención, que en ningún caso chegan nin o 50% do custe real de persoal. E persoal da Administración Xeral non se subvenciona, é dicir, administrativos e administrativas non se subvenciona. Por tanto, isto sería máis que justificado para non apoiar a moción. E unha segunda cuestión xa é unha cuestión máis política. A dotación do personal do CIN é un tema moi delicado, moi complexo e ademais que precisa profesionais con un perfil moi concreto. É bastante complicado acadar, e o Servizo Galego de Colocación así non lo fixo saber, persoas que teñan esa formación que se require tanto por o Concello como por o propio decreto da Xunta. Os perfis deben responder a cuestións moi claras e por darlles un dato, por exemplo, xa sendo bastante benévolos, na provincia de Pontevedra, para cubrir a baixa por enfermidade da directora do CIN, 15 persoas poden acadar ese perfil, pero tampouco en toda a provincia. En este momento, o Servizo Galego nos mandou a 5 para a selección, xa tuveron lugar os exames, xa foron seleccionados e xa está todo perfecto. O CIN de Pontevedra é un dos mellores que funciona neste país, un dos mellores que funciona en este país, tanto a nivel asistencial como a nivel administrativo, sen lista de espera e sen prácticamente ningunha queixa nos 20 anos de funcionamento do CIN. Que é necesario persoal? Seguramente, como é necesario persoal en moitos outros servizos e probablemente nos lugares onde vostedes traballan tamén é necesario persoal. Pero debemos ter cuidado, porque non vale todo. Iremos incrementando persoal no CIN de acordo ás necesidades que vayamos tendo. E é en exclusiva unha competencia que ademais nos vamos a exercer. En este momento temos unhas dependencias que están dotadas solo para o CIN, unha cantidade importante de metros cuadrados solo para o CIN, polo tanto xa vamos a ter espacio máis que dabondo para poder ampliar as necesidades de persoal e de coordinación de programas que ata agora estamos moi restringidos de espazo. Estamos no edificio Santa Clara, eu creo que é un edificio importante, o ano que ven vamos a invertir unha cantidade importante en remodelalo para
para que sexa verdadeiramente un lugar de acollida, un lugar onde as mulleres podan achegarse non só ao CIN, sino a facer atencións de programas de emprego, de asociacionismo e demais. E onde, ademais, fomos quen de tamén albergar as inspectoras e os axentes da Policía Local, que, como vostede ben sabe, señora Teso, somos, xunto con Vigo, as únicas cidades de todo o país que temos dedicación exclusiva, que temos Policía Local con dedicación exclusiva á protección de víctimas. Eso non é subvencionable. Polo tanto, non é unha cuestión de que nos vayan a subvencionar ou non un determinado personal, sino que nos entendemos que debe ser así, independentemente dos custes que eso supón, que son uns custes importantes, pero é necesario, e ningún dos cindos que vostede mencionou cumpre ese requisito. Polo tanto, eu creo que é algo do que nos temos que sentir orgullosos e orgullosas. Temos en este momento unha cantidad importante de recursos propios do Concello destinado á defensa e á protección das mulleres víctimas e, ademais, algo que non é menor, que unhas dependencias específicas onde as mulleres víctimas se poden ir dirixirse alí e sin pasar polas dependencias policiais. Eso que pode parecer unha cousa, pois anecdótica, pois non o fai ningún concello e sí que é moi importante facelo porque estamos, pois creo que no camiño da dignificación das víctimas, que ás veces é o que máis reclaman, máis que outras cuestións, esa dignificación. Son os maltratadores os que van ás dependencias policiais e son as víctimas as que van aos CIN e son atendidas ali nunhas dependencias que, como digo, o próximo ano, en este momento están adecuadas como oficinas que eran municipais e o próximo ano pois se van a axustar bastante máis as necesidades que temos. O CIN está funcionando en este momento a pleno rendemento despois de sufrir unhas semanas pola baixa sobrevida por un posto clave que é a directora e a psicóloga do CIN, que non é sustituíble por ningún outro perfil dos que aquí se fala, pero en este momento xa levamos bastantes días funcionando a pleno rendemento, con unha psicóloga ao frente, con outra psicóloga que se vai incorporar a semana que ven, e que eu creo que iso é o que nos importa a todos e a todas, que o CIN este funcionando a pleno rendemento, que non teñen ningunha dificultade en recoñecer que iso é o obxectivo final, supoño, desta moción e, polo tanto, xa está subsanado todos os problemas que podían ter o que era unha baixa por enfermidade dun posto tan clave como é a directora do CIN. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Fouces. Señora Rodríguez Teso, ten a palabra. Grazas. Claro que nos sentimos orgullosos da Policía Local que está destinada en exclusiva a violencia de xénero. Para unha cousa que fai ben, non, a Policía Local non, a señora Fouces, en igualdade. A Policía Local fai moitas cousas ben. Eu o que non entendo é o problema que ten a señora Fouces e o Concello de Pontevedra na contratación dos traballadores do CIN. Que pasa logo co resto dos concellos que teñen tropecentos? Que está dicindo? Que o resto non os teñen preparados, que non cumplen os requisitos, ou como vai isto? A verdade, señora Fouces, estou abraiada cas dificultades que vostedes teñen e que os concellos do resto de Galicia non teñen. Non sei. Bueno, dixo vostede na comisión que tivemos no día 7, eu non sei moi ben a que xoga, non sei se quere tomarnos o pelo ou que non se entera de nada. A verdade é que non sei cal das dúas opcións será peor. Entre folla e folla, veño demos colla. Dixo vostede na comisión que non era certo que a Xunta pagara ao persoal, e volve a repetirlo aquí, que só pagaba un tanto por cento que non sabía nin cal era. Ese día da comisión estaba vostede sembrada á vista das respostas dadas, das que logo seguiremos falando. Existe un coste unitario por hora en función do que está establecido. Non hai un tanto por ciento. Págase o coste por hora igual que lle paso aos demais concellos. Entón, se vostede acaba de dicir que a Policía Local orgullosamente témola destinada a persoal en exclusiva para violencia de xénero e que non é subvencionable, que me parece moi ben, ademais, volvo a felicitala por eso, solo por eso, non se me... Pois non sei por que non se lle pode dar o resto, se é que non está ao 100%. Que pasa? Os demais
teñen cartos para eso, a nos sobran nos 5.600.000 o ano pasado, non temos cartos para isto, para algo que a vostedes se lles enche a boca cada día, que din que defenden, pero que non defenden porque a mostra está aí, vale? Despois, tamén a señora Fouces, botando balóns fora na comisión, porque as compañeiras e máis eu dicíamoslle que como tardaban tanto en contratar, e dicía que a Consellería tiña que aprobar as bases para poder solicitar ao Servizo Galego de Empreo unha sustituta para a directora do CIM. As bases, señora Fouces, están aprobadas. Cada entidade local ten autonomía para contratar a quen queira cumplindo as anteditas bases. Non tiñan que esperar vostedes a que se aprobaran unhas bases. Outra excusa que puxo vostede foi que mandaron un escrito á Xunta para sustituir a esa directora comunicando a baixa. Non sabemos onde está ese escrito. Eu soliciteino e ainda non apareceu hoxe. Non sei, pero bueno, que saiba vostede que teñen vostedes autonomía, que non lle ten que dar ninguén permiso, señora Fouces. Vale? Entón, vamos, de verdade eu de vostede falaría con outros concellos para ver como fan para contratar a xente e ter xente, vamos a pensar que formada. Porque de verdade que parece que só vostede encontra as dificultades. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Teso. Señora Rei Martínez, ten a palabra. A mí me gustaría leer una parte del libro de Invisibles que se presentó hace poco e dice: un día abrín o xornal e mireino participando nunha xornada sobre maltrato como psicólogo especializado. Manda carallo. O seu xefe tenlle tapado moitas, liortas con compañeiros, malas contestacións a pacientes, mesmo algunha patada ás portas, pero non pasa nada. Acabouno metendo nun programa de asesoramento a víctimas de violencia de xénero e quedou tan ancho. O CIM de Pontevedra funciona tan ben que lle permitiu a Mr. Hyde estar sentado 2 veces coa conselleira de Igualdade para que siga ficando invisible para a maioría dos ollos. Señora Rei, moitas grazas. Señora Fouces, ten a palabra. Vamos a ver, eu vou a seguir tirando de espírito navideño porque creo que estamos pasándonos de frenada en algunhas cousas. Señora Teso, por moito que vostede imposte e parezca que se sinta moi ofendida, non vai a ter máis razón. Ten a razón que ten. E eu creo que, aínda que rebaixara un pouquiño o tono e aínda que rebaixara un pouquiño esa forma que ten de manifestar a súa senreira, non lle vai a dar máis razón. Entón, podemos falar en outros termos, en outro plano, e chegar a acordo ou non, pero de outra maneira. É unha observación á marxe. A baixa por enfermidade da directora do CIM cadrou nun momento de traslado das dependencias desde Fontoira a Santa Clara. E iso non cabe duda que dificultou as cousas. Pero, como digo, en este momento xa está todo en perfecto funcionamento e en ningún momento pechou, nin hai 2 días de atención da abogada. Hai unha atención diaria e todos os días estivo a abogada e a policía local nas dependencias. Eu simplemente digo que deberíamos sentirnos orgullosos e orgullosas do que está das dependencias, de estar en un concello que ademais estamos sendo exemplos de traballo. Non o digo eu, tamén o di a Consellería de Educación, que se dirixe a nós pedíndonos colaboración e apoio e axuda nos centros educativos ao que nós sempre nos brindamos, porque, bueno, creo que temos un prestixio no traballo en igualdade que ademais, de algunha maneira, tanto vostedes como todas as persoas que formamos parte das mesas de violencia e das mesas do Consello da Muller, somos corresponsables, é dicir, somos corresponsables en colgarnos medallas. Formamos parte de un concello que eu creo que estamos bastante a vanguarda nas políticas de igualdade e no traballo.
Somos un concello referente, nós tamén temos programas de atención psicolóxico a menores, por certo, un programa que en principio é da Xunta, pero que non funciona, e somos os concellos os que nos estamos facendo os nosos propios programas. Temos todos os programas que facemos nos centros educativos, as campañas de denuncia e formación que tanta falta fan. Eu creo que todas esas cuestións deberían ser para sacar peito e para que non veña ninguén dicíndonos que eu teño unha administrativa ou deixo de ter. Nós temos un elenco de personal moi competente, moi formado e que ninguén nos ten por que dar ningunha lección e, de feito, ninguén nos lo dá. E, ademais, agora, como digo, con as novas dependencias que nos vai a dar posibilidade de ampliar aínda máis os programas, de dar unha mellor atención ás mulleres víctimas por parte da policía e do personal especializado, e niso tamén somos pioneiros. Non é un tema menor, como digo, e creo que deberíamos ademais exixir que eso sexa así. Pola miña parte, nada máis, desexar felices festas, desexar un pouquiño máis de espírito navideño así en algúns aspectos e doxe nun ano. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Fouces. Señora... Quen presentou a moción? Está apagado. Entón, xa designaches unha persoa para levar dúas psicólogas, xa están seleccionadas? E desde cando están empezando a traballar? Porque esta semana a principio non estaban. Desde cando traballan? Sí, pois non é o que me dixeron a mí en servicios sociais. Vale, eso comprobarei entón. Sí. Bueno, señora Fouces, Xenreira, vai falar vostede que a raíña, pero bueno. Que desfachatez. Claro que funciona o CIM de Pontevedra, pero non será grazas a vostedes, senón ao sobreesforzo do escasísimo persoal que teñen, sobre todo a directora. Vale? Espírito navideño, penso que nós temos bastante máis que vostedes. Na calle, polo menos, vese que moito non teñen. Moitas grazas. Sometemos o asunto a votación. Voto en contra da proposta do Partido Popular. 10. Somos 10. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. Non sei cantos son. 3, 4, 2, 6, 12. Apróbase por maioría da corporación. Pasamos ao punto seguinte. Control e seguimento do Goberno local. Toma de coñecemento do escrito de xerencia de xestión integrada de Pontevedra os anlés do Servicio Galego de Saúde en relación á proposición do Grupo Municipal Mixto Ciudadano relativa ao peche de cama no Hospital Provincial aprobada polo Pleno do Concello. Coñecemento das resolucións e decretos. Algúnha pregunta? En resolucións e decretos. Apartado 10, preguntas. Algúnha pregunta? Señora Beigón, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Buenos días, señoras y señores concejales, compañeros de corporación, funcionarios del ayuntamiento, medios de comunicación y, como no, a todos los asistentes al pleno de hoy. Le voy a formular rápidamente la pregunta, que si lo estima, pues puede ser respondida por escrito. En esta ciudad hay aproximadamente 60 clubes deportivos, algunos de ellos con más de 90 años de historia, que entre todos aglutinan 7.250 licencias federativas, 5.261 de base y 1.989 de senior.
distribuidas en 31 modalidades que van desde el fútbol, que es la que más dinero percibe de subvención, hasta el motociclismo, que es la que menos dinero percibe, y cuya principal fuente de ingresos y financiación para el sostenimiento de sus actividades son las subvenciones deportivas que anualmente les concede el Ayuntamiento de Pontevedra, sin perjuicio de las que igualmente perciben de la Xunta de Galicia. A raíz de la demora en el pago de diferentes líneas de subvención, incluso hay alguna que se puede remontar casi 3 años atrás, a la temporada 2015, muchos de estos clubes deportivos a día de hoy lo están pasando realmente mal. Se quejan de que la Concejalía de Deportes del Ayuntamiento de Pontevedra, con su alcalde al frente, el señor Lores, no ponen nada de su parte para paliar una situación que se podría considerar de dramática, dado que se encuentra en una situación agónica y, lo que es peor, que no ven intención de los responsables políticos que nos gobiernan de solventar este problema. Pues para colmo, en este año 2017 el Ayuntamiento de Pontevedra no convocó ninguna línea de subvención en materia deportiva, ninguna. Y por todo ello, muchas de estas entidades que trabajan de forma altruista, por no decir todas, y desinteresada, por el deporte de esta ciudad, sin complejos, han reconocido, tanto de forma pública como de forma privada, que si no llega a ser por las ayudas que percibieron de la empresa ENCE, que les ha repartido, junto a las ayudas destinadas a deportistas olímpicos y a las ayudas que destinan a los clubs que trabajan con las categorías base, que fue un total de 800.000 euros, lo repito, 800.000 euros, estarían abocados a desaparecer, pues el Ayuntamiento de Pontevedra los tiene con el agua al cuello en un ejercicio, siento decirlo, de auténtica responsabilidad y siento decirlo, de incompetencia política. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular solicita que se le responda a las siguientes cuestiones. 1. ¿Cuándo tienen pensado pagar las subvenciones que se le deben a las entidades deportivas de la ciudad de los ejercicios 2015 y 2016? 2. ¿Cómo han tramitado las inscripciones en las escuelas deportivas municipales 2017-2018 sin haber sacado antes las bases de las mismas? Y 3. ¿Por qué motivos no han convocado este año ninguna de las 3 líneas de subvención destinadas a las entidades deportivas de la ciudad? Muchas gracias, señor alcalde. Muchas gracias, señora Beigón. Señora Ribeiro Portela, ten a palabra. Bo día a todos e a todas. Vou a respostar brevemente, pero sempre comentándolle que tennos a disposición para calquera dúbida tamén que poida ter. En canto á pregunta número 1 e a número 3, contestarei en este momento, é dicir, estamos en trámites o que se refire ás preguntas que vostede fai. É dicir, dentro do tema das subvencións, hai algunhas que xa están abonadas, dende fai un par de semanas, outras están en proceso de facelo, outras están no último trámite de fiscalización e demais, non? É dicir, estamos en trámite, ao mesmo tempo coa pregunta número 3. E canto á pregunta número 2, decirlle que non hai ningún inconveniente, é dicir, sabe vostede que perfectamente, porque coñece dabondo o funcionamento das escolas deportivas municipais, é dicir, sabe que son o Concello de Pontevedra ten este programa xunto cos diferentes clubes da cidade e que non hai ningún problema en sacar as escolas nas que nos axudamos e colaboramos cos clubs para que os nenos e as nenas de Pontevedra se inscriban nas mesmas e ao mesmo tempo outro tema é a orden da subvención. Non hai ningún problema e estaremos aí sempre acompañando, sobre todo acompañando os clubs para que sigan medrando como así o están facendo, levando a práctica deportiva a cantidad de nenos e nenas da nosa cidade. Moitas gracias. Grazas, señora Ribeiro. Hai unha petición, señora Cañizares, ten a palabra. Grazas. Bos días a todos e todas. O 15 de 12 de 2015, fai 2 anos, esta concelleira que lles fala presentou no rexistro unha moción na que xurxía ao Concello arranxar certas deficiencias nos lugares de Lourizán, coñecidos como a Rúa Cunchidos, Pinal de León e Martín Raxo, e outras accións na Rúa Montero Ríos, en Estribela, en Lourizán.
A moción, bueno, foi adiante e despois de 2 anos que fixo agora, os veciños seguen sen ter o paso disponible en Pinal de León e Martín Raxo para ter accesos aos servicios básicos que calquera quere ter no seu fogar. Vostede, señor Gómez, ali nunha reunión coa veciñanza, anunciou a posibilidade do arranxo se os veciños cedían o terreo que vostede ali xa máis non podía facer. Pois ben, é real, é sabido, que vostede xa ten constancia de que se cede o terreo e agora os veciños pregúntanlle cando pode vostede reunirse de novo con eles, para cando está prevista a actuación do Concello e que os veciños teñan as posibilidades de acceder ás súas casas en peligro, e para cando a ampliación da rúa e que os servicios de automóveis, taxi, ambulancia ou botano podan pasar. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cañizares. Señor Gómez Xunqueira. Moi bons días outra vez a todos e a todas. Efectivamente, houve reunións na rúa Martín Raxo e na zona do Pinal de León, igual que en moitas outras zonas da parroquia de Lourizán e de todo o Concello de Pontevedra, porque os veciños saben e as veciñas saben que se queren ter unha reunión con este goberno só teñen que solicitala. Neste caso, igual que en calquera un. Na parroquia de Lourizán, neste momento, estánse facendo investimentos, están da orde de 1 millón de euros, e está previsto, por suposto, actuar tamén nesta zona que, históricamente, non é de agora, ten un acceso que é diferente do que se precisa para acceder con vehículos rodados, etc. Neste momento, non así, cando se fixeron as vivendas, que xa estaba nesas mesmas condicións en que agora está, sobre todo de estreiteza do camiño. Repito, está previsto actuar nesta zona e en función das posibilidades e necesidades da parroquia e dos servizos técnicos, actuarase. Moitas grazas. Unha intervención máis. Algúnha rogo? Faltan preguntas, están, rogos. Señora Beigón. Gracias de nuevo, señor alcalde. Tengo 2 ruegos. Aprovechando el espíritu navideño, que es lo único que en estas fechas predomina en nuestra ciudad, porque alumbrado no hay, pero espíritu navideño estamos ahí sobrados. Y la verdad, un poco atónito de la respuesta que me dio la señora Ribeiro con respecto a la pregunta que le hice antes, donde de forma con palabras huecas me contesta que están en trámites. Señor alcalde, no lo voy a poner en el compromiso de preguntarle si sabe qué club de la ciudad consiguió los pasados días 25 y 26 de noviembre en el último campeonato de España por equipos, para que usted me entienda. Es el campeonato que usted le llama campeonato del Estado, ¿sabe? Ni más ni menos que 17 medallas de oro. Y le podría dar, no, 30 no, por eso no lo sabe, y le podría dar como pista que es un club de Pontevedra, pero incluso le podía dar otra pista más, si le digo que ese mismo club consiguió 9 medallas de plata. Y como estamos en Navidad, como dije antes, donde debe reinar la generosidad y la cordialidad, pues también le voy a decir que ese mismo club ha logrado 18 medallas de bronce. Es decir, un mismo club de Pontevedra ha logrado un campeonato de España, de los que usted le llama campeonatos del Estado, un total de 44 medallas entre medallas de oro, plata y bronce. Y fíjese usted, todas logradas por niños pontevedreses en edad escolar, de la base. Deporte de base puro y duro, que tanto hay que promocionar. A los cuales su alcalde, usted, el señor Lores, no se dignó ni en felicitar, ni tampoco se dignó en recibirlos, despreciando e ignorando el esfuerzo que ello supone por parte de los niños, el sacrificio de los padres y el trabajo del entrenador José Manuel Santiago, que es un grandísimo entrenador, que es el alma mater del club y al que usted debería hacerle un homenaje. A todo esto, señor alcalde, el club es el Club ABP Pontevedra, que ha competido en la modalidad de Tatami Sport y gracias a la Xunta de Galicia que preside el señor Feijóo, entrenan a coste cero en las instalaciones del Centro Gallego de Tecnificación de Pontevedra. El Club ABP no es tan conocido como el Pontevedra Club de Fútbol, señor alcalde, ni como el Arsil, ni la gimnástica, ni el Teucro, pero es un club deportivo oficialmente reconocido por una federación que se dedica a inculcar los valores del deporte como cualquier otro, como mínimo como cualquier otra modalidad deportiva. Y nuestro ayuntamiento de al lado, el de Pollo,
el de su colega, el de su vecino, donde gobiernan con sus mismas siglas, el bloque, consiguiendo 2 medallas de oro, solo consiguiendo 2 medallas de oro, su alcalde sí los recibe. Y usted no tiene disculpas, señor alcalde, porque usted fue notificado por vía telemática, además este logro salió en la prensa. Señor alcalde, estos niños, sus padres y su entrenador, José Manuel Santiago, no esperan que usted le incremente la subvención, que, como ya dije, se les adeuda incluso varias temporadas. Solo esperan que su alcalde y usted, les dé la mano, los felicite y los anime a seguir entrenando porque son un grandísimo ejemplo para los demás niños de su edad aquí en Pontevedra. Incluso los que fueron al campeonato y no obtuvieron medallas son también un ejemplo. Y apelando al espíritu navideño que aludía al principio de mi intervención, que imagino usted alguno tendrá, le formulo este ruego para que, por favor, señor alcalde, no les quite la ilusión a los niños de esta ciudad por hacer deporte y los reciba en esta casa, que es la casa de todos, la casa de todos los pontevedreses, y nos invite a los demás grupos de la oposición y entre todos podamos celebrar con ellos ese logro que nos reconforta. Pues los éxitos y las medallas conquistadas por los deportistas pontevedreses muestran el talento de nuestros competidores locales y nos sirven para sentirnos orgullosos de la identificación de los valores del deporte y también para reforzar los vínculos comunes y el sentimiento de pertenencia a una gran ciudad, independientemente de nuestro color político, que es la ciudad de Pontevedra. Y el segundo ruego, ya concluyo. En varias ocasiones, señor alcalde, le he escuchado decir a vecinos de esta ciudad que han acudido a este pleno para manifestarle su disconformidad con su forma de gobierno y ante la amenaza de que los iba a echar, que para darle voz a sus reivindicaciones, para ello tienen a los diferentes grupos políticos que lo representan en esta corporación. Pues bien, varios presidentes de comunidades de vecinos de la calle que lleva por nombre el segundo apellido del que está considerado el padre del nacionalismo gallego, Alfonso Rodríguez, solicitan de este ayuntamiento que, por favor, se repongan los contenedores de basura que se habían retirado en la citada calle. Nada más. Muchas gracias. Señor Abeigón, tomo nota dos seus rogos. Me consta. Algún rogo máis? Señora Moreira. Non estaba a señora Moreira antes, perdón. Moitas gracias. Máis breve. Calcúlase que no Estado español hai entre 130.000 e 180.000 persoas infectadas polo VIH, das que un 25% descoñece a súa situación. As tasas de novas infeccións en España continúan sendo superiores á media europea. Segundo o Ministerio de Sanidade, en 2015 notificáronse 149 só en Galicia, a 7ª autonomía máis afectada a nivel estatal. A transmisión máis frecuente é dun 53,6 en relacións sexuais entre homes. Entre homes e mulleres un 25,4 e das persoas que se inxectan drogas un 2,8. É fundamental fortalecer as estrategias de protección e diagnóstico precoz con novos enfoques que permiten unha loita máis eficaz contra o VIH, como é o uso da profilaxis preexposición e o uso dun medicamento antiviral, co obxectivo de previr a adquisición de infección por VIH das persoas non infectadas. Polo que rogamos que a Xunta de Goberno deste Concello solicite ao Goberno Central a implementar o uso da profilaxis preexposición en España, seguindo as recomendacións efectuadas pola Organización Mundial de Saúde, con especial atención aos colectivos cunha alta incidencia de novas infeccións e a reforzar as estrategias de prevención e detención rápida do SIDA e de outras infeccións de transmisión sexual, incrementando as partidas orzamentarias con este obxectivo. Moitas grazas. Tomamos nota do seu rogo. Señora Cañizares, ten a palabra. Bo día de novo. Ben, eu teño dous rogos, son cortiños e pequenos. Ben, houve un momento unha vez que fixen un rogo aquí nun pleno e vostede díxome que chamara aos servicios técnicos ou senón que o presentara unha solicitude. Ben, presentei esta solicitude en outubro deste ano, rogando que instalaran ou reinstalaran un espello
para a boa visibilidade dos condutores que xa estaba instalado, pero que o romperan no cruce que vai de San Martiño, no cruce que hai en San Martiño coa carretera que vai a Figueirido e que fose restituído no seu lugar. A día de hoxe aínda non foi sustituído por un novo nin arranxado, é unha zona de alta perigosidade, pois é un cruce con alta densidade de tráfico, sobre todo polas mañás, xa que temos ali o colexio de San Martiño que está moi preto, entón agradecería que o restituísen. O meu segundo rogo pois refírese un pouco ás instalacións dos elementos para o calmado de tráfico na zona de Salcedo e agradecería que esos elementos para o calmado do tráfico fose só para iso, porque actualmente algúns non, todos os lombos que están instalados levan na parte de arriba unha imitación ao adoquín, máis ou menos, que está a provocar bastantes inconvenientes aos veciños polo ruído que fan cando pasan os vehículos por riba e non deixan dormir. E outro rogo era que os técnicos ou a persoa que lle corresponda vixiasen a boa instalación destes elementos, pois porque ás veces perxudican as veciños, pero non pola instalación e para que o calmado de tráfico, senón polo malo remate que teñen os mesmos contra as súas fachadas ou fincas, impedíndolle a veces a entrada aos automóviles e a súa propia vivenda, ou facendo que se produzcan foschancas cheas de auga cando chove. Moitas grazas. Cares, tomamos nota deses rogos. Algún rogo máis? Pois se non hai máis rogos, levántase a sesión.